Bueno, bo día, boa tarde, mellor dito, a todos e a todas. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario sendo o 26 de setembro ás... Que hora temos por aí? Ás 9:02. Seguindo a orde do día, primeiro punto da parte resolutiva, aprobación das atas anteriores e corresponderas. Son dúas atas, a ata ordinaria número 2025/6 do 23 de xullo de 2025 e ata extraordinaria ausente número 2025/7 do 2 de setembro de 2025. Paso a palabra ao grupo da oposición. Non temos nada que decir. Van a votar, votos a favor. Abstencións. Queda aprobado, 7 votos a favor e 5 abstencións. Pasamos entón ao segundo dos puntos, dar conta do escrito de data do 28 de xullo do 2025 da incorporación ao Grupo Político Municipal do Partido Popular do concelleiro Manuel Rafael Liñares González, que aparece reflejado o seu rexistro número de entrada. Vou a pasar a ler o escrito entregado 30 de xullo ás 12:53 no rexistro municipal. Manuel Rafael Liñares González, con DNI número 79317577F, como concelleiro do Concello de Santa Comba. Expón, punto número 1, que adquirín a condición de concelleiro na sesión do Pleno da Corporación realizada o 23 de xullo do 2025. Punto número 2, os membros da Corporación que adquiran a súa condición con posteridade á sesión constitutiva da Corporación deberán incorporarse aos grupos conforme as regras acordadas pola Corporación ao abeiro do artigo 26 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. Punto número 3. Foi constituído o Grupo Político Municipal Partido Popular no tempo e en forma. Punto número 4, que a voceira do Grupo Político Municipal asina de conformidade a miña integración no Grupo Político do Partido Popular. Solicito a incorporación ao Grupo Político Municipal da formación electoral pola que resultei elexido o Partido Popular. Paso un turno de palabra ao Grupo da Oposición. Como sabemos, pois no pleno pasado tomaba posesión do seu cargo de concelleiro deste concello. O que fixemos pois presentar precisamente un escrito en donde solicitamos pois que se incorpore no noso grupo para non quedar no grupo de non escritos dentro do período que manda a lei. Vale, este punto non se vota. Vamos pasar entón ao terceiro dos puntos, dar conta do escrito de data do 28 de setembro de 2025 da designación de compoñentes que han de representar ao Grupo Político Municipal do Partido Popular de Santa Comba nos órganos colexiados, rexistro de entrada, número, aparece aí reflejado. Este escrito foi entregado, como mencionaba, o 30 de xullo ás 12:55 no rexistro municipal. Paso a darlle lectura. Dona María Pose Rodríguez, como voceira do Grupo Municipal Partido Popular, ao abeiro do artigo 29 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. Comunícolle a designación dos membros que han de representar a este grupo político nos órganos colexiados aprobados polo Pleno da Corporación Municipal en sesión realizada o 13 de xullo do ano 2023. Tras a baixa de don Juan José López Muñoz, toma posesión o novo concelleiro do Manuel Rafael Liñares González no pleno convocado o 23 de xullo do ano 2025. Paso a citar como quedarían conformadas as comisións informativas por parte do Grupo da Oposición. Primeira comisión, Comisión Informativa Especial de Contas e Facendas. Titulares, María Josefa Pose Rodríguez e Manuel Rafael Liñares González. E suplentes de María Josefa
Pose Rodríguez sería Silvia Cancela Blanco e suplente de Manuel Rafael Liñares González sería Fernando Baña Domínguez. Segunda das comisións, comisións informativas, informativa de normalización lingüística, cultura, formación, educación, deportes, xuventudes e comunicación. Os titulares serían María Josefa Pose Rodríguez e Silvia Cancela Blanco, sendo suplentes Josefa María Calvo Vilar e Fernando Baña Domínguez. A terceira das comisións, neste caso, Comisión Informativa de Obras, Servicios, Urbanismo, Mobilidade, Medio Rural e Gandeiría. Os titulares serían María Josefa Pose Rodríguez e Fernando Baña Domínguez, sendo suplentes Josefa María Calvo Vilar e Manuel Rafael Liñares González. Na cuarta das comisións, Comisión Informativa de Turismo, Patrimonio e Relacións Veciñais, os titulares serán María Josefa Pose Rodríguez e Andy García Pereira, sendo suplentes Silvia Cancela Blanco e Josefa María Calvo Vilar. A quinta das comisións, Comisión Informativa de Servicios Sociais, Dependencia, Conciliación, Colectivos Vulnerables, Promoción da Saúde e Igualdade da Muller, titulares María Josefa Pose Rodríguez e Josefa María Calvo Vilar, sendo suplentes Silvia Cancela Blanco e Andy García Pereira. A sexta das comisións, comisións informativas de asuntos do pleno, titular María Josefa Pose Rodríguez e Manuel Rafael Liñares González, sendo suplentes Fernando Baña Domínguez e Andy García Pereira. A representante, neste caso, da Mancomunidade Sallas, Tines, Tambre, será María Josefa Pose Rodríguez. Solicito a adscrición do novo membro e reorganización dos outros deste grupo político municipal nos órganos colexiados aprobado polo Pleno da Corporación Municipal o 13, na sesión do 13 de xullo do ano 2023. Paso a palabra ao grupo de oposición. Queda reflejado que tras a incorporación do novo concelleiro, pois forma parte de cada unha das comisións, tal e como leu o señor Romar. Vale, vamos a pasar entón ao cuarto dos puntos, expediente número 2025-T002-000034. Procedemento, transferencias de crédito entre aplicacións de gasto de distinta área de gasto. Asunto, modificación presupuestaria, amortización préstamo ICO, mecanismo de pago a proveedores. Este punto vai nos expor o noso concelleiro Pablo. Hola, boa noite a todos e a todas. Bueno, o 24 de outubro de 2024 aprobábase o plan de pago a proveedores e, bueno, agora hai que facelo o primer pago ahora no mes de outubro. Como non tiñanos designada cuantía para ese pago, pois hai que facer unha transferencia de crédito de outras partidas. Esta transferencia de crédito non afecta a outras partidas, porque había presupostadas en outras partidas unhas cantidades que non se usaron, a ser de outros programas hai que traerlo a pleno. Hai un informe favorable da interventora e a cuantía que se fai transferencia é de 90.366,95. Por lo tanto, teremos a seguinte proposta de resolución. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 34/2025 con modalidade de transferencia de créditos 17/2025 entre as aplicacións de distintas áreas de gasto como segue a continuación. Quitamos do programa 924, 933 e 151. O 924 outros gastos diversos, 18.000 euros. O 933 estudios e traballos técnicos, 15.135 e 151 tamén estudios e traballos técnicos, 57.231,95, que fai un total de 90.366,95. E esas transferencias faise para o 011, que é a amortización de préstamos a largo prazo entre entes do sector público, por o total de 90.366,95. E segundo, expor este expediente ao público mediante inserción do anuncio no tableiro de editos do Concello e no boletín oficial da provincia por un plazo de 15 días, durante os cales as persoas interesadas poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentaran reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun mes para resolvelas. Vale, unha vez exposto, paso un primeiro turno ao grupo da oposición. Me gustaríame que realmente que se explicara
cada unha das cantidades que aparece aquí. Vostede mesmo di que se transfiren 90.365, pero vemos dúas cantidades distintas. Vemos unha cantidade de 6.474, que efectivamente pon que amortización de préstamos, e outra que pon 24.892, que pon intereses, pero non sabemos de que son esos intereses. Gustaríanos que nos explicara a que se corresponden os 65.474 e máis esos intereses a que corresponden esos intereses, de que son. Vale, voulle pasar un segundo turno se considera que debe de aclarar algo. O concelleiro Pablo. Sí, bueno, os intereses son do capital que hai que devolver, realmente, da cantidad. É dicir, hai un préstamo a 10 anos de 982.190,96, e entendo que os 65.474,63 é da parte do capital e os 24.892 con 22 dos intereses. Paso yo o segundo turno ao grupo da oposición. Vamos a ver, o que está visto que, entonces, é unha barbaridade. Non me diga vostede que de 65.000 euros que é a cota se vai a pagar os intereses de 24.000 euros. Que porcentaje, como negociaron vostedes esa cantidad? Eso é que non se preparou usted o pleno, porque non me diga vostede que hai que pagar 24.000 euros para amortizar 65.000. Porque eso realmente é máis dun 20%, é un 30%, 3 por 6, 18, casi un 40%. Como é posible que teñan que pagar un 40% de intereses dunha cuantía? Entón, eso non ten sentido ningún. Esos 24.000 euros, home, para iso vimos o pleno. Na comisión informativa xa nos explicou. Esperaba que ahora mismo usted nos explicara esos intereses a que se correspondían. Entón, realmente vai a operación que estamos facendo, o sea, que por encima de que o Ayuntamiento ten que estar intervenido por Hacienda. O señor Romar fartouse de decir que era unha mentireira, de que Hacienda non intervira o Ayuntamiento, pero, sin embargo, vese que, efectivamente, pois que o Ayuntamiento sí que fixo intervención. Ademais, vímolo aquí no 24 de outubro do 24, como se di, que, efectivamente, dada a desidia deste goberno, dada a falta de pago de proveedores, dada a gran deuda en que estaba este grupo de goberno, chegou a meter os veciños de Santa Comba, pois nunca na historia de Santa Comba había o goberno central, a Hacienda, había requerido que realmente se fixera pois ese préstamo por parte deles dese fondo de financiación ás entidades locales, en donde, como di aquí, foi unha cantidad de 182.120,96, que vamos, si hai que devolver o que se corresponde este primeiro ano, esa cuantía de 64.474, pois esos intereses realmente non se deben de corresponder, porque non creo que Hacienda, por encima de que lle obliga a ter que devolver esos cartos, normal, pero teña entendido que os intereses eran cero en aquel momento. Hoxe resulta que os intereses son dun 40%. Gustaríanos que nos explicara porque é unha cantidad abismal. E se realmente non teñen preparado este punto, non hai problema ningún. Ademais, lle digo, aquí, por activas e por pasivas, se me comentou que realmente era unha mentireira, que non había intervención da Hacienda. Agora vemos, sí, tuvo que vir a Hacienda, porque estábase pagando 200 e pico días aos proveedores. Desa forma, os proveedores cobraron directamente do ente central, e ese despilfarro que se estuvo manifestando por parte da mala gestión deste goberno que estemos ahora mesmo en Santa Comba, pois entonces empeñando o Concello, tardando en pagar aos proveedores, e ainda por encima, pois eso, saqueando as arcas municipales. Ainda por encima, nos encontramos con que hai que traer estas transferencias, igual que as outras que van a vir de crédito, porque non se fixo un presupuesto correspondiente do ano 25. Se se houbera feito o correspondiente do ano 25, en donde o señor Romar presumía que iba a ser todo mejorar, que iba a ser todo legal, que se iba a facer todo moi ben, sabemos que realmente falta a verdade, porque é a tónica deste goberno, en donde, ao non haber presupuestos e a non haber disponible esa cantidad, pois hai que transferirla. Se se houberan feito os presupuestos a tempo, pois teríamos esa cantidad dos 65.474 xa sin necesidade de traer esta transferencia de crédito, porque estaría contemplada no presupuesto correspondiente de 2025, faríase o pago. O que pasa que, eso sí, non se prepararon o pleno porque é inviable que esos 24.000 euros que sean os correspondientes intereses da cuantía. O sea que nós, por suposto, que vamos a votar en contra, porque está visto que este asunto non se trae preparado ao pleno, porque é unha barbaridade.
e se están gobernando e xa que teñen os seus sueldos, teñan a decencia de preparar os plenos e explicarle aos veciños de Santa Comba de onde proceden esos 24.000 euros. Porque se son dos intereses que lle cobra o Ministerio, eso é unha aberración, ustedes non saben nin o que pagan. Porque é inviable que haxa unha participación, unha intervención do Estado e que lle obliguen a pagar casi un 40% de intereses. Non se preparan os plenos. Despois somos nós os que non facíamos nada, pero que non fai falta nin preparar o pleno. Uns intereses de 24.000 euros sobre 65.000, por Dios. Pero que pagan os intereses sobre todos xuntos, logo. Nunca se fixo semejante cousa. Entonces, está visto que o pleno non se preparou, está visto que non se sabe a que se ven este pleno, está visto que o desgoberno sigue se mantendo, inda por encima de non haber preparado un presupuesto para que realmente o ayuntamiento salga do pozo onde está, teña que vir a Hacienda e aínda así non se acabe de rescatar. Un préstamo que, claro, temos 15 anos para amortizalo. Por suposto que non lle vai tocar a usted amortizalo. Serán os próximos alcaldes en donde teránse que apretar o cinturón, saquear este despilfarro, en donde ten que vir a Hacienda e aínda por encima non sabemos nin esos intereses ao que se corresponden. Vale, unha vez consumidos os dous turnos de palabra, e sin lugar a réplica, difiero bastante de quen prepara os plenos e non. O primeiro que hai que facer é ler a documentación, non son 90.000 euros, é sobre un préstamo de 900.000 euros, se se comeron un cero é culpa súa. E despois sí que me gustaría polo correcto funcionamento do pleno do Concello. Pablo, además, curiosamente, é unha persona que considero moi educada, sempre con todo o mundo, e estánse dicindo aquí adjetivos que a mí me parece que non axudan en nada un correcto funcionamento do maior organismo do Concello de Santa Comba. Palabras como saqueando, palabras como decencia, palabras como aberración. Desde que entramos a gobernar, no terceiro mes decían que a deuda era cousa nosa. No terceiro mes. Só vou a por un exemplo. Non vou a falar de Galloso, non vou a falar 100 e pico mil euros en festas, non vou a falar de todo o que xa sabemos que se gastaba antes e que se está vendo ahora, en que se gasta ahora, en que se gastaba antes, cales son as preferencias. Estáse vendo. Eso veo a xente. Pero vou a por un exemplo que é moi bo, que ainda nos rimos bastante o fin de semana pasado, eu non, porque non puden asistir a ese evento, que desde aquí lle dou as gracias á Federación Galega de Balonmano, e tamén lle dou as gracias á Diputación da Coruña. Un evento que escolleron Santa Comba entre os 7 concellos dos 93 da Diputación, denominado Balomán na Rúa. Ese evento costou ao Concello de Santa Comba 0 euros. Cando se realizou no antigo goberno, mira que nos rimos, o único concello, que gastou foi o Concello de Santa Comba. Por qué? Porque as camisetas que daba a Diputación non lle gustaba o logo da Diputación, e como viñan eleccións, tiñan que facer camisetas e tiñan que facer propaganda e gastar un auténtico pastizal para perder as eleccións. Entonces, igual que a revista Veciñanza, que largaban por aí nas aldeas, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, que se diga, e vaise a seguir dicindo, igual pensan que a xente é parva, que digan que a deuda é deste equipo de goberno, cando levábamos 3 meses, aos 3 meses de entrar, xa decían que a deuda era nosa, igual algún dos seus, igual o cree, igual algún. Unha vez exposto, aclarar tamén, o de intervención da Hacienda, intervención, bueno, hai 83 concellos que recibiron o préstamo do Ministerio, 83 dos 313, 83, aos poucos meses de entrar. Quen se cree, por favor, Rafael, vale, cando falamos nós, igual que cando falades vos, hai que manter un respeto. Entonces, quen se cree que é culpa desta gestión cando se está vendo que se está mellorando a limpeza, que están facendo máis obras que nunca, inda que isto só vamos facer nós, vale? Que se está gastando no realmente necesario, quen se cree que a deuda é nós. Seguimos facendo camisetas e seguimos chamando a Galloso para intentar ganar as eleccións. Vamos a pasar a votar. Votos en contra? Votos a favor? Queda aprobado. Vamos a pasar entón ao quinto dos puntos, modificación de cadro de persoal laboral fixo. Vale, este punto vai nos por a concelleira Estefanía.
Boas noites a todas e a todos. O que traemos aquí é a modificación do cadro de persoal laboral fixo. Esta proposta de resolución di o seguinte: en relación co expediente relativo á modificación do cadro de persoal, en cumprimento da providencia de alcaldía de 15 de setembro de 2025, dona Noelia Baleato Toja, en calidade de alcaldesa accidental, emite a seguinte proposta de resolución. Consta cos seguintes antecedentes de feito, que no primeiro punto refiren: con data do 15 de setembro, por providencia da alcaldía, dispúxose que se iniciara un expediente de modificación orzamentaria do cadro de persoal laboral fixo, de acordo coas necesidades que demanda a Escola Infantil Municipal. Analizada a situación de necesidade que temos de educadoras na Escola Infantil Municipal, tendo en conta a legislación que regula os centros de atención á infancia e sendo conscientes de que as 5 persoas que están prestando os servicios como personal de apoio teñen a titulación para ser educadoras infantís, vista a demanda das organizacións sindicais máis representativas e visto o acordo da última mesa sindical celebrada o 2 de xullo de 2025, tendo en conta, ademais, que no artigo 82 de clasificación profesional do convenio colectivo de personal laboral do Concello de Santa Comba, o persoal que conte coa titulación de título de técnico superior ou equivalente será dun grupo laboral 3 cunha equivalencia ao grupo B de personal funcionario, tendo en conta a finalidade de cumprir coa legislación vixente, feito que se puntualiza no informe de recursos humanos e se fai referencia ademais ao Real Decreto 132 de 2010, ao que quero facer referencia agora. Un segundo. Este Real Decreto fala dos requisitos mínimos e refire que se establecen os requisitos mínimos de titulación académica do profesorado do primeiro ciclo de educación infantil, establecendo que a atención educativa no primeiro ciclo de educación infantil correrá a cargo de profesionais que posúan o título de grado que habilite para o exercicio da profesión de maestro de educación infantil, o título de maestro coa especialidade de educación infantil ou o título de técnico superior en educación infantil regulado no Real Decreto 1394/2007. Así mesmo, para non seguir utilizando a contratación externa de educadoras nin facer uso indebido da bolsa de emprego de mestras da Escola Infantil Municipal en virtude da potestade organizativa da que dispoñen as entidades locais para a selección do seu personal, vistas, ademais, as recomendacións da inspección que ano tras ano refiren que todo o personal de apoio conta cos estudios de técnico superior en educación infantil e que compre realizar suscripcións temporais ao personal de apoio como educadoras en vez de realizar contratos esporádicos a través da bolsa de traballo ou empresas externas. Segundo, coa mesma data o Departamento de Personal emitiu o informe ao que xa fixen referencia e así mesmo tamén temos o informe favorable xurídico e o informe favorable de intervención. Neste punto, no informe de intervención, gustaríame destacar o seguinte: é un informe favorable, recolle tamén e alude a que as persoas titulares das 5 prazas de atención ao neno contan coas titulacións requeridas para as prazas de educadora, e na páxina 10 fálase que, con carácter xeral, os cambios propostos gozan dunha motivación que en principio pode considerarse razoable, que a creación de novas prazas virá amparada pola potestade de autoorganización municipal e, a xuicio da funcionaria que suscribe a proposta de modificación do cadro de persoal, cumpre cos requisitos indicados, ao considerala necesaria para cubrir coas ratios de persoal exixidos pola normativa autonómica. Por iso, a proposta de resolución é a seguinte: primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación do cadro de persoal laboral fixo que ten como obxecto a creación de 3 prazas novas de educadora infantil a maiores das existentes, dando como resultado dita modificación o cadro que se recolle na documentación. Segundo, trasladar a anterior modificación ao nexo de personal e reclasificar as prazas de educadoras existentes de grupo C1 a grupo B. Segundo cadro que tamén poden consultar vostedes, expor este expediente ao público mediante inserción do anuncio no tabuleiro de dictos do Concello e no boletín oficial da provincia polo prazo de 15 días, durante os cales as persoas interesadas poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno, e o expediente considerarse definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun mes para resolvelas.
Vale, unha vez exposto, paso un primeiro turno ao grupo de oposición. Gracias a Dios, en Santa Coma van aumentando os nenos e facía falta aumentar esa guardería. De feito, o ano pasado habían quedado nenos, pero que a reorganización fora da nosa guardería, da nosa escola municipal, perdón, o que pasa que poderon entrar en outros horarios, pero este ano quedaron fora 15 nenos que non teñen plaza na escola municipal infantil. Durante todo o verano intentáronse reorganizar as quendas e, de feito, falábase que as traballadoras que non ia haber problema ningún, que non se preocuparan porque a 1 de setembro automáticamente iban a pasar a ser todas educadoras. Eso era o que tiñan as promesas feitas durante o mes de agosto, sabendo que este ano non se fixeron os presupuestos, sabendo que nos presupuestos, no cuadro de personal, xa que non temos RPT, o que se acreditan os números de puestos de traballo son os listaxes que hai na correspondiente presupuesto de listaxes de personal, e só había 2 plazas de educadoras. 2 plazas de educadoras que se habían incluído, o Partido Popular se había incluído xa no seu presupuesto do ano 2023, porque en aquel momento, cos nenos que había, sabíanse que facían falta esas plazas de educadoras que se podían transformar as propias auxiliares que estaban na guardería, que daquela todavía non todas habían terminado o curso, pero, bueno, é igual, non fai falta. Como era un proxecto do anterior goberno, pois, desde aquí, desde este Concello, o ano pasado devolvese unha subvención á Xunta concedida a finales do 22, en donde a Xunta daba, por unha parte, e por importe das plazas creadas, dáballe a este Concello a fondo perdido 123.000 euros para facer esa reforma, e para o mantenimento, en donde se obligaban a ter a esas 2 persoas contratadas que se iban a contratar xa as educadoras no seu día, para iso se crearon xa no presupuesto de 2023 90.000 euros. 213.000 euros que o señor Romar considerou que hai cartos abondo. Que, ademais, como era un proxecto do PP, devolvese para a Xunta, non se executa esa obra, entonces chegamos a este momento en donde os 15 nenos quedan fora porque a guardería non ten máis cabida, porque sabemos que, gracias a Dios, Santa Coma vai habendo máis nenos, era unha necesidade, pero non, devolvese porque para que deixar mal o goberno, e ora dice que non hai sitio. E o curioso é que, bueno, pois non había sitio, houve unha prescripción durante todo o verano, pois eso, foronse organizando os grupos de traballo, e non había problema ningún. O señor Romar fai as reglas. As nosas auxiliares iban a pasar directamente, formando un contrato, a ser educadoras, porque el, como intenta facer o que quere, pero resulta que para iso están os habilitados nacionales deste Concello, en donde lle dixeron, a finales de agosto, que non podían ser as educadoras pasar directamente a cambiar de categoría profesional. Como en todos os procesos, hai que facer unha oposición, un concurso, algo, unha prueba, para desa forma cambiar de categoría profesional, como se fai en a administración pública de toda a vida, inda que, bueno, o señor Romar intentaba se saltar das normas, ora vai contar a súa versión para intentar desvistuar ahora, como fixo fai un momento, de non traer o pleno preparado, de non saber que son 24.000 euros de préstamo, pois dalle igual, trae... Fíñase ao punto do día, non estamos no punto anterior. En rogos e preguntas, para un segundo. Fíñase ao punto do día, tuvo antes 2 turnos, e depois en rogos e preguntas pode falar do punto anterior, porque senón non seguimos o guión marcado polo pleno. Moléstalle. Entonces, o que lle digo, chegamos a setembro... Espera un segundo, non me molesta para nada, pero para facer un pleno acorde aos puntos, por algo se pon de primeiro un punto e de segundo outro punto, teremos que falar do que corresponde. Entonces, fale do punto que corresponde. Como decíamos, a finales de agosto pois estaban xa as clases distribuídas, pero claro, como a varita mágica do señor Romar non se podía levar a cabo según as iniciativas del, pois houve que contratar a esa empresa externa e crear estas plazas necesarias, pero desde o 1 de setembro non se acordaron hasta o 15 de setembro de realmente pois elaborar este decreto, sacar un decreto de alcaldía en donde xa que non se está facendo o presupuesto correspondiente, porque se se houbera feito unha boa gestión administrativa con presupuesto correspondiente do 2025, estas plazas podían estar incluídas desde principios de ano, eso non facía falta andar traendo ahora ni transferencias de crédito, ni estas transferencias que tampouco aquí non hai transferencia de crédito, polo importe non fai falta, pero sabemos que sí, aumento das plazas. Entonces vemos que, ao fin e ao cabo, o que estamos realizando é un asalto en donde se vai facendo todo sobre a marcha.
En resumen, falta organización, inda que logo inténtase de vender, claro, como total, contar unha batalla non importa, inda que non sea realidade, encontrámonos agora en esta situación que, dado o que foi crecendo, pois sí que fai falta ese personal, que como non temos o presupuesto, repito, hai que facelo, trelo ao pleno, e o que me extraña a min que se 1 de setembro se facía falta, pois a desidia que hasta o día 15 non se trae esta providencia en onde se crean esas plazas, e o que sí, se se fixeran ben as cousas, podríamos empezar o curso co personal correspondiente, en donde non lle cambiaríamos o personal, ahora mesmo está traballando dunha empresa externa, gastando os cartos sin necesidade, cando temos a nos xente no Concello preparada, simplemente sería facelas con tempo e facer o examen que tivemos todo o verano, esa convocatoria a tempo suficiente, e, sobre todo, os nosos nenos non se encontrarían que a principio de curso está unha persona, despois entra outra, e tense que ir adaptando aos novos. En resumen, o único que estamos vendo é que se vamos a salto de mata intentando solucionar os problemas por falta de traballo, falta de coordinación. Están moi ben as festas, as obras fixéronse todos os anos obras, pero está visto que aquí só hai unha persona que as vende, pero os veciños saben que é a realidade, e que é unha pena que a desidia nos faga cousas como que teña que vir a Hacienda a intervir tal, que teñamos que devolver esos cartos, que teñamos que pagar uns intereses que hai que non sabemos de que estas rapazas que podían ter a súa plaza xa a principios de setembro, como contaban, pois ahora que se encontran que teñen que pasar o proceso selectivo, que queran ou non, pois vai ser un tempo en donde ao mesmo tempo hai que estar pagando unha empresa que supón máis gastos, aí están os gastos do Concello de Santa Comba por falta de organización, pois gastos en personal excesivo, porque senón xa me dirá usted de onde temos esa deuda tan grande que, inda que usted intenta achacala, unha deuda que se a Hacienda intervén a ano e pico de que están ustedes non é do anterior goberno. Xa sabemos que vai usted intentalo, pero pouco a pouco o tempo vai poñendo cada un ao seu sitio. Vale, paso ao segundo turno a concelleira Estefanía. Vou intentar que non se me olvide ningún detalle que se comentou aquí. Fara de varita mágica do señor alcalde, non é a varita mágica do señor alcalde, é unha negociación nunha mesa sindical. Se lle quere chamar varita máxica aos sindicatos e aos traballadores, chámello. Pero, bueno, esa é unha negociación do mes de xullo. Se os presupostos estuveran a principios de ano, habría que traelos aquí para unha modificación igual, porque os presupostos houberan recollido 2 plazas, non 5, porque eso negociouse en xullo, non a primeiros de ano. Entonces, vamos a ver, vamos a falar con propiedade. Entón, falaron e remóntanse á subvención, porque claro, non falamos das plazas, non interesa falar de que vamos a contemplar esas plazas e promocionar a un personal que leva moito tempo reclamando isto e que entendemos que é xusto. Entón non queremos falar de que esas persoas se lle vai a facer educadoras, non, queremos falar da subvención que non tiñamos capacidade para afrontar a parte que tiña que aportar o Concello de Santa Comba. Acórdanos eso, pero non nos acorda que as plazas estaban sin orzamentar. Estaba orzamentada unha parte, non estaban orzamentadas completamente. Eso non se acorda vostede. Pero, bueno, quería dicir, está moi ben informada. A verdade é que sí, dá gusto. E non falo de ninguén da escola. Non falo de ninguén da escola, pero está moi ben informada do proceso e de todas estas cousas. Bueno, está ben. A titulación, estas persoas, sí, sacaronas en 2023, creo que remataron todas de ter esa titulación, sí. E creo que o xusto que elas sexan quen vayan a atender aos nenos. Por suposto, digo como a nai, que non é un gusto ter que asumir que haxa cambios nos tutores dos nosos nenos, pero as cousas teñen que se facer ben. Pero digo unha cousa, sí, a interventora considerou que había que orzamentar primeiro esas plazas, por suposto, pero as cousas teñen o seu proceso. Quero dicir, desde que aquí se acordou nunha mesa sindical que eso se iba a facer, ten un proceso, un expediente. Non se fai dun día para outro. Evidentemente, nós sí, comprometémonos con eles, e eu fui a primeira que me reunín con eles e que pedín desculpas porque ese expediente non estaba para empezar a día 1 de setembro. Pero comprometíme en que aquí se iba a traer a pleno e aquí está a modificación presupuestaria. A pesar de que hai moita xente que non está a favor desa modificación presupuestaria. E digo sí, abertamente aquí. Entón, sí, as cousas podíanse facer mellor, pero, bueno, volver e acordarnos da subvención agora para non falar da creación das plazas e decir que é unha varita mágica cando é unha reunión e un acordo da mesa sindical, que, por certo, non é facelo así a salto de mata e
non sei como dixo, como un asalto, bueno, eu consultei con diferentes centrais sindicais, perdón, e non precisamente as máis afíns ao Partido Socialista, e dime que eso sí que se pode facer, e non é ningún asalto. Entón, o personal laboral fixo deste Concello sí se pode facer por unha reclasificación profesional, e porque además estamos amparados polas leis, polo decreto que eu nombrei, vale? E porque así nos están asesorando os sindicatos que é, bueno, pues, quen teña máis experiencia nestes temas. Nada máis que decir, creo que é algo que merecen, que levan reclamando moito tempo e, bueno, aquí estamos para darlle solución. Paso un segundo turno ao grupo da oposición. Pois ten usted toda a razón, é algo que sí que merecen porque de aí nós habíamos creado xa no ano 23 2 plazas, senón non teria sentido que fóramos nós, porque naquele momento, en función da ratio que tiñamos, eran necesarias e iríanse creando nos presupuestos sucesivos as necesarias. Claro que sí, claro que é necesaria e non son ustedes ahora os que inventaron a plazas nin as crearon ahora porque xa estaban 2 creadas e o único que se fai é crear 3 máis porque son as que se necesitan. Efectivamente, os presupuestos vai ser moi difícil que os fixeran a principio de ano. E, se xa as previsións eran de que facían falta, xa as podían haber incluído nese presupuesto, igual que habíamos incluído nos dos. E, ademais, se vostede me di que a mesa o compromise no mes de xullo, pero resulta que o decreto o traen a 15 de setembro, xa se ve a efectividade e eficacia deste Concello. Desde que hai un acordo sindical no mes de xuño, que o dixo usted, xullo, perdón, escribín eu mal, perdone que me confundí, bueno, é igual, desde o mes de xullo, pasou o mes de xullo, pasou agosto, en todo o mes de agosto non se acordaron, e nin a principios de setembro, resulta que se acordan a 15 de setembro, porque, bueno, esa é a forma de preocuparse, de si fan falta 5, bueno, pois se fan falta 5, sácanse 5, pero se hai un acordo xa e sabemos que vai a empezar o curso, hai que facer as cousas con tempo. E a verdade é que a información si a teño porque para iso me valiu algo a experiencia política que tuve aquí durante os anos que estuven, porque de algo vale. Non vir a traer un pleno sin preparar, inda que non é no seu caso, vale? Porque se se fixeran ben as cousas, non faría falta estar os nenos, ahora mismo, sin as correspondientes educadoras que xa temos que podían promocionar, e, por supuesto, que hai que facer unha recalificación profesional, se yo din as sindicatos, a través dunha fase de concurso, dun concurso de méritos, pero por que non o tuveron feito xa en todo o verano e non facía falta que ahora mismo estuveramos traendo isto aquí? Podían haber feito un pleno extraordinario, facer a recalificación e durante todo o verano facer xa ese proceso para que estuveran preparados en setembro, pero non, fiestas, andar de vacaciones, total, os nenos é igual. Despois, a culpa é toda do anterior goberno, nada. Ademais, aquí, como temos cara para que realmente, como temos o último turno de palabra, deixamos mal os anteriores, e ainda que perdamos unha subvención é igual, se se crearon 2, non, creamos non as 5, as 2 que estaban creadas non ten importancia. Xa sabemos que lle gusta moito desprestigiar, estáse facendo un gran traballo traendo estas 5, pero que digo eu, se realmente no mes de xuño esa mesa sindical se viu que facía falta suyo, porque non se fixo a caso, pero non. A última hora hai que ir rápido correndo e ainda por encima, despois, a culpa ten os outros. É claro que sí, como calquer proceso, cambio de calquer modificación que haxa de personal laboral, ten que pasar pola mesa de negociación, só faltaría. Por iso están os sindicatos para defender os intereses dos traballadores. Por iso mesmo, o sentido do noso voto vai ser unha abstención, porque consideramos que si fai falta, xa sabemos que o van a facer con seus 7 votos, pero parecenos que realmente non se están facendo ben as cousas, é unha falta de respeto ás traballadoras que ahora mesmo podían estar ocupando xa o seu posto de traballo, inda que, bueno, o mérito é seu, xa o sabemos. Bueno, unha vez consumidos os 2 puntos, simplemente comentar varias cousas. Unha, transferencias de crédito. Estáse falando aquí das transferencias de crédito como se fora a primeira vez que un alcalde trae unha transferencia de crédito a pleno. Que é unha transferencia de crédito? Bueno, que me escuito, os habilitados nacionales que me escuiten dirán onde vai este rapaz, pero unha transferencia de crédito é o orzamento, divídese por partidas. Entonces, se unha partida se esgota, collemos os cartos de outra partida para facer certas actividades ou, neste caso, para levar a cabo esta reclasificación do persoal. Entón, fíxose sempre, en todos os gobernos, fíxose sempre, igual cos orzamentos. Claro que é unha obligación sacar os orzamentos, claro que se van sacar os do ano que ven, pero cantos anos aquí
Esta xente que gobernou 30 anos seguidos, desde que marchou Arufe, non presentaron os orzamentos. Dirán que non tiña maioría absoluta. Bueno, había partidos de marca blanca, incluso algún que se nos desviou un pouco, que con eso sí que tiñan a maioría absoluta. Entón, cantos anos non presentaron eles os orzamentos, pero ora os malos somos nós. Outra vez, palabras como de Siria, palabras como de Siria, etcétera, etcétera. Sí que crearon 2 plazas que iban nos orzamentos. Antes das eleccións, cando sacaron os orzamentos, crearon esas 2 prazas, crearon outras 2 prazas máis, que nós, as outras 2 prazas, e algunha máis que tiñamos por aí, de limpeza, etcétera, etcétera, que xa sabía quen iba a entrar, sacámoslas dos orzamentos. Igual que as 2 plazas de técnica infantil, que estas 5 personas que van a promocionar non se comen os mocos, non teñen 18 anos, non naceron onte. Sabían de sobra que non se iba a promocionar absolutamente nadie. E incluso, creo que hai xente aquí que sabe, porque ao mellor está algún sentado aquí, ao mellor ofreceron algunha plaza de educadora infantil por aí. Creo que sabe moita xente. Porque incluso a xente que traballa na miña empresa lle ofreceron a plaza de educadora infantil para axudar a esta xente na campaña electoral. Vale. O aumento da natalidade difiero bastante, e máis difiero que sea gracias a Dios. Para crear un fillo non ven a cigüeña. E gracias a xente de Santa Comba, estará facendo o que teña que facer, e gracias tamén a unha cousa importante que nos olvidamos, a emigración. Estamos mantendo población gracias á emigración. Vale? Xente do colectivo peruano, xente do colectivo venezolano, e xente de outros colectivos, etcétera, etcétera. Por iso estamos mantendo población, porque o noso concello, con cerca de 9.400 habitantes, o ano morren unha media de 140 personas e nacen entre 50 e 60. Non é gracias a Dios, é gracias ao que sabemos todos, non é a cigüeña. Entón, vamos pasar a votar. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado. Vale, vamos pasar entón ao sexto dos puntos. Bueno, comentar que antes de votar a ratificación da inclusión por urxencia, comentar que ten que vir por urxencia debido a que non teñen o ditamen, debido a que non se levou as comisións informativas porque non estaba preparada a documentación técnica. Antes de pasar a votar a ratificación da inclusión por urxencia, voulle pasar un primeiro punto ao grupo da oposición. Normal que se teña que votar a urxencia porque no informe de intervención indica que o mismo día que se repartía a documentación se lle entregara e tuvera que facer en un solo día un informe. Normal que teña que vir urgente cando as cousas se deixan por última hora e despois van mal e arrastro. Eu tamén vou a contestar a isto. Vale, pois, todos os traballadores municipales que son os que preparan a documentación, que non son eu, pois vaya o lunes, vaya a decir o que acaba de decir aquí, que os acaba de deixar polos suelos. Vale? Vaya yo a decir lunes, que non son eu que prepara a documentación. Vamos a pasar a votar. Abstencións. Votos a favor. Non. Abstencións non. Ui, non está claro. Non se votou, pronto, votos a urgencia, nada máis. Votos a urgencia. A ratificación da inclusión por urgencia. Votos a favor. Abstencións. Vale. Bueno, pois unha vez votada a ratificación da inclusión por urxencia, este punto vai no expor a concelleira Noelia. Bueno, boas noites a todos e a todas. O que traemos ahora neste punto é a proposta da Alcaldía para a modificación do Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Santa Comba do período 2024-2027, conforme ao expediente número 2024/X999/000473. O noso Concello conta xa con un plan de subvencións aprobado o pasado 14 de maio de 2024 en cumprimento co artigo 8.1 da Lei 38/2003
da Lei Xeral de Subvencións e tamén do artigo 5.1 da Lei de Subvencións de Galicia. Sen embargo, como é lóxico, nun documento vivo e suxeito a modificacións e revisións constantes, detectáronse as necesidades de melloras e de correccións. Inclúese neste novo plan estratégico de subvencións a incorporación de novas entidades beneficiarias que inicialmente non figuraban, pero que agora, por razóns de interese público, compre incluir, como no ámbito da promoción e do fomento de deporte, unha nova asociación de karate, na acción social, unha nova asociación que acompaña aos familiares de pacientes doantes de cancro, unha nova asociación na área de festexos e tamén se inclúen, por concurrencia competitiva, os premios en metálico, vales e agasallos físicos en concursos municipais. Tamén se fixeron diversas modificacións dos erros materiais detectados na redacción inicial e nas modificacións anteriores. Este novo documento, redactado pola intervención municipal, responde á planificación máis realista, axustada ás capacidades do Concello e ás demandas sociais actuais. A proposta, como marca a normativa, debe ser aprobada por este pleno ao tratarse dun instrumento de planificación estratégica da actividade do fomento de xestión económica municipal, según establece o artigo 22.2 no apartado E da Lei 7/1985 que regula as bases do réxime local. Así que, pois, proponse a este pleno aprobar as modificacións do Plan Estratégico de Subvencións 2024-2027, segundo documento redactado pola intervención municipal con data de setembro de 2025, e proceder á publicación de devandito plan na páxina web municipal, trasladando as áreas municipais implicadas para a súa implementación inmediata. Unha vez exposto, paso un primeiro turno ao grupo da oposición. Gracias. Estaba apagado, sí, gracias. Vamos a ver, a aclaración que fixen da falta de tempo é o propio interventor occidental que presenta el mismo unha aclaración en donde pon que o expediente foi achegado o mismo día de hoxe, que o estaba firmando, polo que non se pudo facer tempo suficiente para un estudio detallado. Entonces, non é que eu estou falando mal de nadie, é que o propio traballador o pon aquí explícitamente. O informe é favorable, pero ele mesmo fala da falta de tempo, por iso houve que traela urgentemente. O que pasa é que a señor Romar, lle gusta moito transformar a verdad para deixar mal os outros, pero é que cando o propio traballador o pon explícitamente, eu non estou falando mal de nadie, estou falando de realidade. Volvendo ao tema do plan estratégico, eso, xa se aprobara o ano pasado. Se vostedes consideran que realmente hai que facer as modificacións porque a realidade social dunha sociedade vai cambiando, surgen novos grupos, novas necesidades, pois estamos de acordo que se fagan eso, sobre todo sabendo que o ano pasado no plan estratégico víase que era un copia e pega do outro concello en donde había temas incluso donde se facía nombre do concello correspondiente onde se había copiado ese plan estratégico. Entón, xa que era unha copia e pega, había unha serie de erros que vieron que ahora se emendaron. E, aparte desos erros emendados, vemos que tamén, efectivamente, se hai unhas novas sociedades, unhas novas asociacións, ou quen quere se dar de baixa deste plan estratégico, benvidas sean estas modificacións, sobre todo para satisfacer as necesidades, e, como volvo a repetir, non había presupuesto, hai que volver a adaptar agora, ainda que houbera presupuesto, habría que facer igual, pero, o normal é que estuvera xa todo concurrido e adaptado no presupuesto correspondiente do 25. Paso un segundo turno a Noelia Baleato. Teño que decir que deste plan estratégico hai unha comisión de seguimento e de verdad que non me consta que fose un copia e pega, porque foi redactado íntegramente polo antigo interventor Javier Ulloa. Entonces, desculpe, pero desconozco ese dato. O que si había era un erro tipográfico nunha das asociacións onde non se correspondía o importe ou porcentaxe a aplicar. Ese foi o único erro que a comisión de seguimento atopou. Non sei, de verdad, gustaríame que me dixese cal era o nome do Concello do que foi o copia e pega, porque non teño constancia. Vale, paso un segundo turno ao grupo da oposición. Realmente son vostedes quen preparan a documentación, e non é empresa miña decir onde se equivocan vostedes. Había un erro co nombre do Concello que aparecía, que figuraba nese momento,
si realmente non é problema ningún. Na administración faise un copia e pega, porque para iso están o ex-legal e todas estas plataformas para poder consultar expedientes e poder daí consultalos, porque é imposible facer moitos expedientes de nova creación cando realmente temos unha base de datos da que podemos copiar. É moi fácil que se pode nesa copia e pega que haya algunha dificultad, tampouco non pasa nada, parece que ya estamos sacando as cousas de quicio cando realmente non as teñen por que ser. Un respeto ao señor interventor que na fixo tanto os que pasaron por aquí, porque é verdad que na historia deste Concello xa levamos 3 interventores, non sei que é o que pasa, saliu primeiro habilitado nacional, pasou o señor Javier Ulloa, que esperamos que se recupere, ademais un gran profesional, igual que temos ahora tamén a nosa interventora, e agora mesmo temos a Evaristo. O que a min me extraña é que en un período de 2 anos e medio, por este Concello, xa pasaran 3 interventores. Non sei se realmente as cousas van tan ben e son todas tan ben feitas como para que a xente realmente non se manifieste e siga traballando neste Concello. Pero, a beiro deso, estoulle dicindo de novo que se hai que facer modificacións bebidas sean, sobre todo para que as correspondientes asociacións podan disfrutar desas subvencións que todos os anos e todos os gobernos lle deron ás distintas asociacións do corpo asociativo deste Concello. Bueno, unha vez consumidos 2 turnos, simplemente aclarar que estános dando a razón en todo, indirectamente. Ao final, se analizades, se analiza a xente que ve este pleno, que escuita este pleno, é que nos dá a razón en todo. En primeiro punto, fala... Vamos a ver. Bueno, en primeiro punto comentar o seguinte. Fala de que pasaron 3 interventores por aquí. O interventor con plaza, Carlos, pois deronlle plaza no Consello de Contas por comisión de servicios. Entonces, é para onde quería ir el e para onde aspiraba. Perfecto. Veu Javier Ulloa. E a Javier Ulloa, pois, porque é unha persona bastante destacada, pois quiso, perdón, sí, non te lees, fichouno, vale, falando vulgarmente, o Concello de Santiago. Que podría facer eu como alcalde? Non firmar ese traslado. Pero, claro, eso é como ao mellor para un alcalde como a min ser presidente da Xunta de Galicia. Estábamos moi contentos con eles en Santa Comba, pero se na capital de Galicia o solicitan, pois non vai a quedar a desgana aquí, terelle que firmar. Estuvo unha temporada acumulado. E despois, pois veu, tamén moi boa, moi destacada, por acumulación, veu Manola, pois que é unha persona de Santa Comba. Empezou a primeira intervención, falando de que era un copia e pega, además diso con acritud, de outro Concello. Entón, está involucrando a Javier Ulloa. Os pliegos non nos facemos nós. Fainos alguén habilitado para iso. Entón, empezou falando mal, dicindo que é un copia e pega con acritud, e despois de repente di que non pasa nada por facer un copia e pega. Entón, falou mal do outro traballador, e despois, por outro lado, primeiro di que é moi malo facer un copia e pega, e despois danos a razón. Bueno, pois moi ben. E non aclara de onde era. Despois, deste expediente que traemos aquí, vale, fala que non nos anticipamos, etcétera, etcétera, cando o interventor, a persona que firmou ese expediente, di que é un expediente favorable. O sea, se non fora un expediente favorable, é normal que fale mal. Pero estános dicindo que o expediente está acorde e fala mal. Bueno, pois é eso de embarrar a política municipal, embarrala. Hai que dicir unha cousa sobre as subvencións nominativas tamén, que o explicou moi ben a nosa teniente alcalde. Incluíronse novas asociacións, vale, que intentamos potenciar e axudarnos, incluíronse varias novas asociacións, pero tamén hai que dicir unha cousa importante. Este goberno, xa o ano pasado, non este ano, aumentou as subvencións nominativas a maior parte de asociacións de Santa Comba. Entre elas, as comisións de festas de cada unha das aldeas, que hasta ahora recibían 500 euros e agora reciben 750 euros. Iso hai no que decir. Vaime quedar algunha por decir seguro, que se me ocurren. O Balomán Sallas tamén o Sallas Club de Fútbol, tamén o Castrit, tamén así o Mouro, tamén a caza e pesca, que antes non se apostaba absolutamente nada por ela, sendo un pueblo privilegiado para ese tipo de deportes e prácticas, etcétera, etcétera. Entón, iso penso que o temos que pôr en valor tamén. Non sei se tiña algo máis que comentar.
Vale, decir que este tipo de documentación, cando se fala mal deste tipo de documentación, vale, este tipo de documentación non a preparamos nós, prepáranos técnicos municipales, e a veces, se non chega a tempo, pois son temas técnicos, non somos políticos os que preparamos. Cando se fala mal desto, tendo informes favorables, inda por encima, tendo informes favorables, non sei que nos queda. Entón, estás falando mal indirectamente de todos os traballadores. Vamos pasar entón a votar. Abstencións? Votos a favor? Vale, queda aprobado. Vamos pasar entón ao sétimo dos puntos, igual que antes de votar, a súa ratificación para a inclusión por urxencia, comentar novamente, vale, que se trae deste xeito porque non pasou polas comisións informativas, por non ter a documentación ao tempo para convocalas. Voulle pasar un turno ao grupo da oposición. Vale, perdón, repito, volvo a poñer na mesma situación que antes, en donde unha cousa non ten que ver, que a outra sabemos que a usted lle gusta desprestigiar a todos porque usted é o único que ten a verdade. Se un profesional deste Concello di que non lle dou tempo, non quere dicir que non teña que emitir un informe favorable. O que pasa é que usted, con tal de deixar quedar mal aos outros, sempre lle gusta darles volta aos temas. Pero, bueno, o tema está aí. Eu non quero deixar quedar mal absolutamente nada, eu simplemente defendo unha gestión. Entonces, eu o que non podo facer é darlle a razón cando non a teñen. Cando veñen ao pleno municipal a decir que non se sacan orzamentos, cando ustedes, tropecentos anos, tendo maioría, non sacaron orzamentos, cando se ven a decir que o Concello está intervido, cando 83 concellos de Galicia están na mesma situación, etcétera, etcétera, etcétera. Cando se fala de créditos, cando fai 4 días acabouse de pagar a deuda que deixou o señor Toja no ano catapún, entonces, cando usted intentan dar consellos e non fixeron absolutamente nada, fixémonos máis en 3/4 de hora que nos últimos anos do Concello de Santa Comba, que vou aprender eu de usted? Absolutamente nada. Vamos a pasar a votar entón. Votos a favor de incluílo. Abstencións? Vale, este punto vainos por novamente a Teniente Alcalde Noelia Baleato. Bueno, trátase do expediente 2025/TC02/000039 do procedimento da modificación presupuestaria tras a aprobación do anexo da subvención nominativa 2025. Considerando que nos orzamentos vixentes para o presente exercicio 2025 prorrogados do exercicio 24 non figura o aprobado anexo de subvencións nominativas e considerando que existe crédito suficiente de acordo ao expediente de modificación orzamentaria 2025/TC02/2025/TC02/000036 TC19/2025 entre aplicacións de gastos da mesma área así como asistencia de crédito a nivel de vinculación xurídica, emitido o informe favorable pola intervención municipal con data 23 de setembro de 2025, a proposta de acordo que se trae a este pleno, primeiro, é aprobar inicialmente o anexo de subvencións nominativas para o ano 2025 de acordo co seguinte detalle. Para asociacións de acción social, 5.500 euros. Na área de educación, servicios complementarios, 22.250. Na área de promoción cultural, 4.900 euros. Na área de festexos e tradicións populares, 12.500 euros. Na área de promoción e fomento do deporte, 57.000 euros. E na área de promoción empresarial, 10.000 euros. Todo isto suman un monto para dotar as subvencións nominativas do exercicio económico do 2025 de 112.150 euros. E segundo, expoñer este expediente ao público mediante inserción de anuncio no taboleiro de dito do Concello no Boletín Oficial da Provincia polo prazo de 15 días, durante o que os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno.
O expediente se considerará definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo de un mes para resolvelas. Vale, unha vez exposto, paso un primeiro turno ao grupo da oposición. Como decíamos antes, pois benvido sea, xa que non se fixeron os presupuestos, este anexo para aprobar cada unha das subvencións nominativas que se vai dar a cada unha das asociacións e grupos tamén deste Concello, en donde todos os anos se revisaban, todos os anos, na medida do que podía ser, se iban incrementando, porque parece que son o novo goberno único que fai cousas novas. Durante os dintos anos e os que vendrán posteriormente, cando nós non estemos ningún dos dous de alcaldes, pois seguirase valorando, facendo unha revisión, se hai que aumentar, aumentanse, se hai que crear novas, porque aquí parece ser que descubren todo, pero non. O tejido asociativo cambia, as necesidades son distintas, aumenta o nivel de vida, o IPC, e estas subvencións, pois a veces vanse asustando incluso nas escuelas deportivas, en función dos números de nenos, e toda a vida se foron aumentando e asustando a realidade. Non é o primeiro ano que se fai. Fíxose, seguirase facendo e trairase adaptando ás necesidades e iránse aprobando pouquiño a pouco. Vale, paso o segundo turno, Teniente Alcalde. O que sí me gustaría añadir que este goberno foi o primeiro en implantar un plan estratégico de subvencións, cando é legalmente obligatorio. Simplemente puntualizar eso. Paso un segundo turno ao grupo da oposición. Pois iso é unha mentira, porque xa se trouxo a este pleno en outros gobernos, sí señora, podeste ver, un plan estratégico de subvencións, xa se aprobou. E aparte, que me olvidei dicirlos en outro comentario, que todas as asociacións que están aquí, algunhas novas, pero a Asociación de Caza e Pesca, igual que a de Pesca Deportiva, xa fomos nós tamén que empezamos a darlle unhas subvencións porque consideramos que eran un tejido en donde hai gran cantidad de veciños nosos que participan nesa actividade en donde a caza e a pesca tamén son deportes, por eso se incluíron aí. Entonces, si se aprobou un plan estratégico, infórmense e digo, preparen os plenos, ben, adquieren esa información, porque parece ser que aquí pouco aprendemos de usted, mínimo. Eso se yo digo eu. Ai. Non hai turno a alusións, tens que disculpar. Bueno, que terrible. Que preparan os plenos? Hasta fai 2 días iban 15 minutos antes a Duca a preparalos. 15 minutos antes, Agora, bueno, polo menos van un par de horas os xoves á sede do Partido Popular. Estou seguro que se a nosa Teniente Alcalde, Noelia Baleato, se engaña no do Plan Estratégico de Subvencións, pois no seguinte pleno pedirá disculpas, pero creo que non se engaña, he estado dicindo tamén. Que todos os gobernos sempre din que inventamos aquí, que inventamos Roma. Non é verdad, pero algo estamos mellorando. Entón, que todos os, hasta falou do IPC aquí ahora, que todos os gobernos foron incrementando, non é certo. Non é certo. Fai cantos anos non se lle incrementaba as comisións de festas das aldeas, das parroquias. Moitísimos anos. E aumentámola nós. A Asociación de Caza e Pesca, idem de Lienzo, etcétera. Entonces, non vale con decir medias verdades. Bueno, aproveito tamén para darlle enhoraboa por todas as actividades que fan todos os clubs, asociacións e diferentes entes do Concello de Santa Comba. Gustaríanos o día de mañán, e así o demostraremos, poder aumentar, inda que se lle dé unha volta, e non sea tan descabellado, como di a nosa concelleira, insiste, creo que ten razón, de facer certas axudas, facelas competitivas. Por qué? Porque por decreto, se sempre damos o mismo, eu penso que de alguma maneira facendo as competitivas a xente vai aspirar a facer un proxecto máis innovador, etcétera, inda que previsiblemente sea un pouquiño máis engorroso a hora de tramitar esa axuda. Non sería descabellado, hai que formar máis as asociacións e quizás tamén temos que facer autocrítica o noso equipo de goberno, os anteriores non o facían, que nunca veu nadie da Diputación a formar aquí. Teñamos que facer autocrítica e cando salgan as novas axudas da Diputación da Coruña, pois traer personal especializado para poder optar a máis. Por qué? Porque dámonos de conta que hai asociacións de Santa Comba que non concursan as subvencións da Diputación.
Temos moitísimos exemplos aquí, moitísimos exemplos. Outro día hubo unha asociación que recibiu 17.000 euros da Diputación da Coruña para facer unha reforma no seu local. Temos a Asociación de Empresarios tamén, hai no que decir, hasta ahora recibía da Diputación sobre 4.000, 5.000 euros. Cando estuve eu de presidente, non quero botarme flores, pero hubo un ano que recibimos 7.000 euros, e o ano pasado recibiron, se non me engaño, 14.000 e pico euros. Entón, ese é un traballo político tamén, reunirse cas asociacións, intentar, se hai que coller o coche e ir a Coruña, dudo que os anteriores foran algunha vez, pois leválos ali e molestarnos un pouco. Eso temos que facer autocrítica e mellorar. Estamos para mellorar. Estame dicindo a concelleira de Deportes, pensei que me ibas dicir que se tiñas preparadas as subvencións competitivas. Deixamo para o seguinte mandato, que aí van nos tolear. Bueno, que estamos preparando un plan de formación con Agasede, e, bueno, aproveito eu tamén para decir que está a punto de, ojalá salga ben, pois un convenio que vamos a facer con unha asociación que compón a máis de 550 gandeiros, vale, de venta de carne, para darlle uso real que debería de ter unha vez ao mes, o uso real que debería de ter o recinto feiral de Santa Comba. Entón, estás traballando neso, e quizás, me arriesga a decir, ou me tomo estas licencias, que sea unha seña de identidade deste grupo de goberno o apoio ás asociacións. Cos nosos erros que os temos tamén. E temos que facer autocrítica e temos que estar máis cerca delas, co intentamos estar. Eu quero decir que hai asociacións que non se visitaban para nada o antigo goberno, non se visitaban, e para min é un orgullo, a veces cando ves aos concelleiros en certas actividades, é un orgullo, e máis, noto que o estamos facendo ben, entre outras cousas, porque queren que vayamos aos eventos. Eu sei que o antigo goberno había asociacións que preferían non velos ali. Vale, entonces, si que me gusta chegar, ver o balonmano, ou que me digan, vas ver o fútbol e non o balonmano, pois que me peguen un toque de atención, como me pegaron o ano pasado, eu penso que algo bo. Se non quixeran que fora, pois non me chamaban, e vou moi a gusto. De feito, estame empezando a gustar o balonmano, protestan menos que no fútbol. Non me tomedes mal os do Castriza dos Sallas, pero cuidado, hai contacto, é un deporte totalmente diferente. Con isto non quero decir que non me guste o fútbol e outras actividades que se fan no Concello de Santa Comba. Entón, creo que é o turno de pasar a votar. Votos a favor? Vale, pois queda entón aprobado por unanimidade, que yo agradezco tamén aprobalo por unanimidade, quere decir que fixemos as cousas ben, non as fixemos tan mal. Se non votarían a favor. Entón, depois de toda esta discusión, votan a favor. E agora, tedes que disculpar un segundo, temos que facer un receso, vale, de 5 minutos. Vale, vamos a retomar o pleno. Despois de acabar co punto 7º, vamos a pasar ao punto 8º da parte resolutiva. Proposta, a seguinte proposta: aprobación da estrutura de custos e a fórmula de revisión de prezos para a nova licitación de servicio de recollida, carga e transporte de residuos municipais e vertedoiro e punto limpo. Lote 1, no Concello de Santa Comba. Vai a pasar a expor este punto o noso concelleiro Pablo. Bueno, aquí temos un informe da consultora que está facendo os pliegos, donde se dividen dos lotes. O lote 1 que é a recollida, a carga e o transporte de residuos municipais ao vertedoiro e punto limpo, e despois está o lote 2. O lote 2 non ten necesidade de estudio de costes polo importe. Ese lote 2 non ten estudio de costes porque vai ser a 5 anos, porque é para empresas está reservado a centros especiales de empleo, iniciativa social e empresas de inserción. Por outro lado, temos o lote número 1, que, neste informe da consultora explica por que se vai a 10 anos o contrato, porque os contratos de servicio máximo poden ser 5 anos, únicamente que a recuperación da inversión da amortización supere, danos un período de 10 anos. Por outro lado, tamén temos o que é o estudio de costes. Para facer este estudio de costes solicitouse a 5 operadores que nos pasaran en porcentajes os costes da recollida. Presentaron 3 e un deles non se houve que excluílo porque incluía tamén o que cobran polos flujos.
porque deben ter delegado os fluxos, como temos nós no Concello, e por iso excluído. Tras analizar os porcentajes, porque isto presentaron porcentajes, chegouse á seguinte conclusión, que o coste personal do total do servicio é un 44,77%, o coste de explotación un 20,34%, no cal vai o combustible un 11,35%, o mantenimento un 7,77%, os seguros un 22%, e depois temos outros costes de explotación un 12,34%, que incluye alquiler, mantenimento, seguros e instalacións un 1,83%, o alquiler de vehículos o 7,42%, materiais auxiliares, herramientas, equipos informáticos, terminales móviles 1,62%, equipamento personal, vestuario EPIs o 0,38%, outros un 1,09%. Depois está o control de calidad, campaña de sensibilización o 0,77%, e depois gastos generales son 5,09%, beneficios industriales son 3,52%, e gastos de amortización máis financiamento un 13,16%. Bien, e despois destes, isto dá o 100%, e agora mesmo no contrato que temos da recollida, cada ano aplica esa subida ao IPC ao total do servicio. Neste caso, no futuro contrato, hai partidas que non lle poden aplicar subida, que serían os seguros, outros costes de explotación, alquiler, mantenimento, seguros e instalacións, o alquiler de vehículos, materiales auxiliares de equipo, herramientas, equipos informáticos, terminales e móviles, os equipos personales, vestuario, EPIs, o control de calidad de campaña de sensibilidade, gastos generales, beneficio industrial e gastos de amortización e financiamento. O que ven dando do total do 100%, o 36,11% non se lle aplica revisión. Dado iso, hai aquí unha fórmula matemática que cada ano habría que aplicala para actualizar o coste do servicio. Por lo tanto, de acordo co anterior, elevo ao Pleno da Corporación Municipal esta proposta de acordo. Primeiro, aprobar a estrutura de costes, estudo económico e a fórmula de revisión de prezos para a nova licitación de contrato de servicios recollida, carga e transporte de residuos municipais a vertedoiro e punto limpo, lote número 1, no Concello de Santa Comba, elaborado por PW Advisors Capital Service, o abeiro do artigo 9 e o concordante Real Decreto 55/2017, do 3 de febreiro, polo que se envolverá a Lei 2/2015 do 30 de marzo de desinxación da economía española para o fin de fixar nos pregos que rexan a licitación do contrato a revisión periódica de prezos aplicable ao contrato de acordo este resumo, donde non é revisable o 36%, 36,11%. Despois, punto número 2, someter a proposta de estrutura de costes a un trámite de información pública por un plazo de 20 días mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e no tableiro de editos electrónicos municipais, que se integran na sede electrónica deste Concello na dirección electrónica. Simultaneamente, publicarase o texto íntegro da justificación de duración do contrato e a proposta de estrutura de costes no perfil do contratante municipal, que se atopa alosado na plataforma de contratación do sector público. Se presentaran alegacións en o vendido trámite, o órgano de contratación deberá valorar a súa aceptación ou rexeitamento de forma motivada na memoria que deberá incorporarse ao expediente de contratación. Se non se presentan alegacións, este acordo levaríase a definitivo, sen necesidade de adoptar un novo acordo. Terceiro punto, incorporar unha proposta de estrutura de costes resultante ao expediente de contratación para os efectos de fixar as fórmulas de revisión de prezos e justificación da duración do contrato. Cuarto punto, realizados os trámites anteriores, comunicarase aos efectos informativos a estrutura de custos incluída no prego de comisións de prezos de Galicia da Xunta de Galicia. E quinto punto, facultar expresamente a alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión deste acordo e o correspondente expediente. Vale, unha vez exposto, paso en primeiro turno ao grupo de oposición. Bueno, que traemos aquí a aprobación dunha estrutura de custos e a fórmula de revisión de prezos.
Teñen unha empresa que contrataron os profesionales do sector en donde fixeron unha valoración, unha serie de estudios en donde, como comprenderán, nós non temos capacidade de información para poder valorar se realmente isto cumpre ou non cumpre. Confiamos plenamente en que esta xente está facendo, para iso se fixo unha enquisa a estas empresas, estas aportaron os seus datos, eles valoráronos e como en calquer traballo que fai unha auditora, unha ingeniería que se encarga precisamente, como dice aquí, unha consultoría, asistencia técnica, nós pouco temos que aportar a este punto. Vámonos simplemente a abster porque non temos capacidade de poder valorar este estudio, consideramos que é o adecuado para levar a cabo a tramitación dese expediente, dese contrato de basuras que caducaba no 23, que se lle deron 2 anos de prórroga e que agora se intenta sacar adiante. Por iso, a nosa postura vai ser de abstención en donde non temos capacidade suficiente para valorar algo que consideramos que esta empresa que leva anos traballando, esta consultora que xa conocíamos por algún traballo que fixo neste Concello, pois habrá feito un traballo que se corresponde cas necesidades que ten o noso Concello, que está á altura da situación. Paso un segundo turno, se ten algo que aclarar. Si, vai nada que decir, é o que di Bexi, que son bastante profesionales, e, bueno, eles o que, como se fai moitas veces, cando se fai un empleo, consultase a varias empresas o que, como están os precios de mercado para que despois non che quede deserto. E aparte, bueno, que é necesario este contrato porque, bueno, sobre todo faltanos bastantes contenedores para separar o que é os residuos e intentar baixar o coste de Sogama, que a parte da recollida a xente ten que saber que mes a mes hai que pagar a Sogama por todo aquilo que se recicla mal. Paso un segundo turno, o grupo da oposición. Iso levase facendo durante moitos anos, o Sogama está cobrando. De feito, fai 4 anos nós estábamos na punteira dos concellos do Concello, bueno, de Galicia, en concreto de A Coruña, de reciclaje, éramos exemplo de reciclaje, fóramos o primeiro concello que habíamos instaurado o contenedor marrón, considero que se estaban facendo ben as cousas, non fixen ora un seguimento, pero, bueno, se realmente hai que facer este estudio para continuar con ese traballo, pois estará á altura das necesidades do Concello. Vale, unha vez expirados os 2 puntos, simplemente aclarar un par de cousas. Estásenos casi volvendo a dar a razón. Outra vez máis. Entón, acábase de decir aquí, ahora mismo, que vanse a abster, dixeron que se van a abster, non? Ou votar a favor. Que se van a abster porque non teñen capacidade ni información para analizar e poder valorar. Fai un rato utilizouse, creo que en 4 ou 5 ocasións, a palabra desiria, o que hai unha desiria terrible, porque non é tan difícil analizalo. Sacaron as conclusións técnicas, sí, pero analizalo e levantar o teléfono con tempo e falar con empresas do sector para que lle digan a canto está no mercado certos precios. Entón, o que hai unha desiria e hai que preparar mellor os plenos. Pero non teñen, o sea, non o revisaron, non o miraron, pero consideran que é adecuado. Ollo, non o miraron, pero consideran igual que é adecuado. Cal é o espírito deste pliego? O espírito deste pliego podemos dividilo en 2. Unha, facer legal un contrato que está ilegal, igual que en moitos concellos. É un contrato que está prorrogado, vale? É un contrato que hai que sacalo xa. Iso é o primeiro punto. E o segundo punto é mellorar sempre, avanzar. Vale, entonces, temos moito que mellorar na xestión do lixo, inda que hai, garantizo que moitísimos concellos a noso alrededor que están tendo problemas máis serios. Como podemos mellorar por medio deste pliego? Pois a limpeza de contenedores. Iso é o punto número 1. A min gustaríame, pois, que os contenedores, non me acordo ahora mismo se aparece 11 veces ou 9 veces no pliego, ao ano, pois, unha limpeza exhaustiva e unha limpeza vigilada. Cal é o problema que temos ahora? Ao ser un servicio de fai tantos anos, con un precio de fai tantos anos, non sei ese servicio, isto digo sin acritud, todos os alcaldes que entraron, un exemplo, e contratouse un servicio fai 19 anos, se non me engaño, corrígeme se me engaño, sí, por canto se sacarase na época de Toja, o primeiro, bueno, un servicio de fai moitísimos anos, vale? É un servicio que tiña unha serie de condicionantes que todos os alcaldes de turno que fomos entrando, un exemplo,
Quizás no pliego había 700 puntos de recollida, pois agora mellor hai 1200. Entonces, claro, a empresa ten que recoller máis e deixa de facer outras cousas. Está incumplindo. Está incumplindo. É como a recollida que todos vemos nas aldeas. Pois non quero, mentre eu sea alcalde, que hasan aldeas que se recolla unha vez a semana. Por iso hai que darlle formalismo. O tema das lonas dos gandeiros, somos un pobo gandeiro, aquí cansamos de decir, incluso fixemos unha vaca que costou 7.000 euros, e pintámosla, e a festa da vaca 100 e pico mil euros. Os gandeiros dalle igual eso, os gandeiros o que quere é que cada 15 días ou cada mes lle recollen as lonas. E hai xente pois que non se lle están recollendo adecuadamente. E claro, nós como políticos, que lle vas a exigir, inda que teñas que exigir a unha empresa que ten un contrato ilegal e asume outra serie de competencias, etcétera, etcétera, etcétera. O tema do facer novos puntos. Pois a min, actualmente, se non me engaño, puntos de cartón, creo que hai 56 puntos no Concello de Santa Comba. Pois previsiblemente vai a pasar a haber 160 puntos. Entonces, si nos queremos aforrar, porque si reciclamos ben, aforramos, teremos que crear os recursos. Ti, se non queres que un papel non o tire no chan, terás que por papeleras. Vale? Entonces, si queres que a xente recicle cartón, terá que haber, pois ao mellor, ten que haber no Busto, que expusámoslo nós, que antes non había, pero noutras poblacións como Frieiro, como Vilar tamén hai, como Codesedo, que ao mellor non se genera, pero teremos que ter un punto de recollida de cartón. Por eso pagan igual que o resto. Entonces, o espírito é unha, dar legalidade e poder exigir á empresa, cando hai un contrato vigente, podes exigir, oye, usted, o contenedor que hai enfrente de Guillermina Kids, que mo dixo onte, cheira que apesta, vaya usted a lavar o contenedor, que o ten no pliego aquí, se non vai ter usted unha sanción. Entonces, iso é o que hai que exigir e dar formalismo. O das lonas tamén é sangrante. Despois hai unha cousa novedosa, que é o cambio de contenedores no núcleo, vaise cambiar de estética, vaise por unha serie de contenedores, van a ser todos do mismo color, vale, ainda non escollemos o color, amplios debates imos a ter, non vos vou dicir o que quero por eu, pero bueno. Entonces, tanto o contenedor por un exemplo, son máis baixiños, pero con máis capacidade, iso quizás asude tamén aos escaparates, hai que mirar posibles reubicacións, inda que reubicando contenedores en todos os concellos, ti moves unha cosa de aquí a aquí e quizás moleste, iso vai nos obrigar a falar ca xente e interactuar ca xente. Entonces, son contenedores que teñen máis volumen, se non me engaño, pero son máis baixiños, pode que asuden a certos escaparates, vale? Despois, que máis? Vanse a cambiar todos os do núcleo, vai ser un modelo unificado, tanto cartón como o convencional, que o verde convencional, como o amarillo de plásticos, todo o mismo modelo, e cambiar con a franja, bueno, dar un pouco de elegancia. Parece tontería, pero non é. A min, os contenedores, en general, son horribles, en todos os lados. Son elementos antiestéticos, total. Vamos a darlle un pouco de estética e vamos a mellorar, igual que melloramos na limpeza de Santa Comba, que antes de entrar, teño fotos archivadas para a seguinte campaña, había patacas así de altas, na calle Alfonso Molina, vale, depois queixámonos cando ven unha delegada ao polígono que hai por ali un pouco de erva, queixámonos e intentamos que saca foto ali de lado, bueno. Entón, mellorar nese tipo de cousas, máis recoller nas aldeas, máis puntos de cartón e máis puntos, quizás tamén de plástico, cambio de contenedores no núcleo, que vai a facer iso, que nós fagamos acopio do resto de contenedores e, cando unha señora ou un señor, oye, pois teño este contenedor deteriorado, pois quizás non temos que tardar 3 meses e ao mellor en 3 días podemos levarlle ao señor pois ese cambio de contenedor, que é do que se trata a política, dar solución a problemas que a veces pensamos que temos que facer pirámides de Egipto aquí ou viviendas sociocomunitarias que non se utilizaron na vida, non fai falta facer eso, hai que estar cerca da xente esta pequena cosa. Vou aproveitar tamén para dar as gracias ás persoas, a empresa que está levando a gestión do lixo non é unha empresa de Santa Comba, pero as persoas que están traballando nesa empresa si son de Santa Comba. Non vou personalizar, vale, pero estou moi orgulloso de certas persoas que nos están axudando moitísimo e hasta aí vou ler porque non quero meter a nadie nun lío, pero están nos axudando moitísimo e teñen un compromiso que eu polo menos sácame de moitísimos problemas.
Contratos prorrogados, hai que sacalos. Non se falou aquí da división de lotes, non falou, aquí levamos o lote 1, despois temos o lote 2, se non me engaño o lote 2 hai no que deixar para empresas ou fundacións ou asociacións de carácter social, é unha normativa, vale, por eso se trae dividido, se non me engaño eran, que se deixaba para certas recollidas de voluminosos, e despois sí que quedan ao margen os aceites, que sai un convenio, se non me engaño é a roupa, certo, vale, pois quedan eses dous ao margen, vale, que levan asociacións, e o resto, pois eu, estáme tardando sacar este pliego, porque creo, sinceramente, que se vai a mellorar moitísimo a recollida do lixo, moitísimo. Vale, vamos pasar entón a votar, votos a favor, abstencións. Vale, queda aprobado. Vamos a pasar entón ao punto 9 dentro da parte resolutiva, que é o apartado de mocións. O Grupo Socialista non presenta ningunha, o Grupo de Oposición presenta algunha. Non presenta ningunha. Vale, vamos pasar entón a parte non resolutiva, apartado de mocións novamente. O noso grupo non presenta ningunha, o Grupo de Oposición tampouco presenta ningunha. Vale, vamos pasar entón ao punto 2.2, dar conta dos decretos da Alcaldía do 1033/2025 do 14 de xullo do 2025 ao 1376/2025 do 12 de setembro do 2025, ambos inclusives. Tamén se dá conta das actas da Xunta de Goberno Local Ordinarias número 2025/14 do 12 de agosto de 2025, número 2025/15 do 26 de agosto de 2025, número 2025/16 do 9 de setembro do 2025. Voulle pasar turno ao Grupo de Oposición. Nos contratos, pois é o día a día, nos decretos é o día a día da vida día a día do Concello, en donde se manifiesta pois todas as actividades que se van facendo, tanto de comunicación cos veciños, cambios de domiciliación, ou de empadronamiento, perdón, cambios tamén no recibo do lixo, de denominativas. En esta vez veu bastantes cartas de recibo de limpieza das fansas forestales, que é fundamental ter a súa limpieza, sobre todo na zona dos urbanos, pero un dos primeiros decretos que temos precisamente neste compendio de decretos que nos trae neste Concello, neste pleno do día de hoxe, é o contrato 1039, que é un contrato menor de xestión de comunicación do Concello de Santa Comba, en donde o señor Romar fartábase de falar dos anteriores gobiernos, que se tiñan asesores, que se pagaba moito en comunicación, que se gastaba, que eles non iban a facer nada, e mire por onde xa traemos aquí ahora mismo un contrato de xestión de comunicación que os outros o facían, ele non iba a facer, pero, sin embargo, aquí xa temos un contrato de comunicación do Concello por 13.500. O sea que, ao final, usted mismo se vai retractando en todas esas mentiras, faltas de verdades, perdón, que dixo durante a campaña, en donde os outros éramos os que fixamos todo o Concello, éramos os que tiñamos os traballadores de alguna forma, traballado baixas condicións infrahumanas, e, ao final, resulta que el víase reflejado no que está facendo actualmente. Na maior parte seguimos cos decretos, o típico no verano, contratas as brigadas de incendios, como os socorristas, temos as distintas obras que se van aprobando, as certificacións das obras que se van facendo, tamén empezouse a contratación xa das obras do POS 25, das distintas que se habían enumerado aquí. É curioso que temos unha serie de decretos tamén para, de alguna forma, levar adiante o contrato das pólizas de multirriesgo, e mire por onde que temos como 3 decretos en donde se inicia o proceso, queda desierto, volvese a iniciar, volve a quedar desierto. Parece que as cousas non van tan ben como di o señor alcalde, porque hai procesos que non siguen unha tónica normal, que hai que repetilos. É curioso tamén ver aquí o decreto 1120, en donde é o decreto de aprobación da asignación do complemento de produtividades. Este señor alcalde rajouse e hartouse durante a campaña política de que o anterior goberno pagaba unhas produtividades, unhas horas extras, para ganarse os votos da xente, pero ora resulta que o señor alcalde trae tamén aquí a aprobación dunha serie de produtividades, eso sí, nos
eran horas extras que facía xente, incluso hai sectores que traballan fora do seu horario normal. Tiñamos unha persona, a de personal, que estaba de baixa, había 4 traballadores que estaban suplindo ese traballo, que se pagaba unha productividade por facer esas horas que tiñan que facer para cubrir a esa persona que estaba de baixa. Nós pagábamos mensualmente, ora páganse o trimestre, entonces non é o mismo, non. Ora non se pagan gratificacións, non se paga productividade, non. Eso facía o PP nada máis, e o goberno que había anteriormente, xunto co señor parte do Grupo Socialista, que estaba apoiándonos no anterior legislatura, neses 2 anos, simplemente nos que gobernamos, para ganar as eleccións. Non. De eso nada, eso está o facendo vostede, porque os traballadores, se traballan horas extras, teñen dereito, se de alguna forma están complementando as actividades, teñen dereito a cobrar esta productividade que o está facendo, inda que se jartou de criticar que o facían os outros, pero agora vostede está o facendo de novo. Vemos aquí tamén, pois, parece ser que non se fan tan ben as cousas neste Concello, como decía eu, esa falta realmente de agilidade, o que decíamos da contratación, se hai unha mesa de negociación no mes de xullo, pois hasta o 15 de setembro non se preocupan de sacar un decreto, como igual, cando marchamos nós do grupo de goberno deste ayuntamiento, habían cambiado as condicións de traballadores, era obligatorio ter un plan de igualdade que se estaba intentando gestionar, porque nas empresas grandes hai que ter un plan de igualdade. Aquí non se fixo, e precisamente, pois aquí temos un decreto que é 1143, en donde hai que pagar unha sanción porque va unha inspección de traballo, e como non había plan de igualdade, inda que aquí faise todo moi ben, pero logo, a hora de verdad, aparecen aquí as cousas que non se fan tan ben, inda que xa sabemos que lle encanta camuflar, tragiversar a verdad para deixar mal os outros e que usted fai ben, porque parece ser que aquí é o único usted que está facendo as cousas, cando todos os gobernos, e digo, os que representei os anteriores, sempre se intentaron levar todas as cousas adiante. Como tamén vemos que ahora mesmo aquí temos o decreto, o 1266, en donde hai o pago dunha sentencia dun tribunal a unha empresa, a UT de alumbrado, en donde, como non se lle pagaban as facturas, pois reclamou realmente que se lle pagaran esas facturas, como non se lle pagaron a tempo, reclamaron os intereses, e hai o pago dunha sentencia por parte deste Concello por pagar tardemente esas facturas, pois hai que pagar unha cantidad de intereses a esas empresas. Entonces, sí, éramos nós os que facíamos todo mal, na nosa época non houve eses 200 días que se tardaban en pagar as facturas, o proceso sí que baixou, o que pasa é que a min o que me extraña é que estamos no terceiro trimestre xa rematado, e me parece a min que o período medio volviu a aumentar. Por iso non lle interesa traelo a coalición, porque se jartaron de decir que de 200 iban baixando a 100 e pico, pero ahora volven as empresas a reclamar. Entonces, por iso non se trouxe, me parece, neste pleno a valoración como se traía do período medio de pago. Seguimos con máis decretos en donde vemos máis que nada o día a día, como o pago, o Fondo de Compensación Ambiental, que comprou a trituradora, igual que no plan de camiños de Agader, pois son esas subvencións que venden todos os años, que se solicitan, e que pouco a pouco, pois de alguna forma, se vai conseguindo pois a actividade que durante varios legislaturas se leva a cabo a través de subvencións, a través de obras, que as obras non fai o señor alcalde que os saca no seu perfil, como se fixer el, pero son cartos que veñen de distintas subvencións da Xunta, igual que outras veñen no plan de obras da Diputación, que viñeron todos os anos, que as distintas campañas, que as distintas situacións, inda que tamén hai un plan de obras propio do Concello, como houve sempre, e se levan a cabo porque toda a vida se fixeron obras, se seguirán facendo, se fan e se seguirán facendo. Rematou? Sí, señor. Vale, pois moitas gracias. Vale, vou pasar eu a contestar. Entón, período medio de pago, sí, aumentou, traise na seguinte, e despois, pois no seguinte trimestre, creo que aumentou, é bastante, non sei se chegou hasta en día. Sí, pois só dixemos, non somos transparentes, pero hai que decir unha cosa, baixará no seguinte trimestre. Chegou a estar en 200 días, baixámoslo a 65, co objetivo de telo a 40-45 cando acaba o mandato. Habría outra opción, non facer absolutamente nada, como se fixo nos últimos 15 anos, que o vimos todos, vale? Inda que digan que se facían as mesmas obras, xente tonta non é, facíanse antes da campaña, pero buscamos un equilibrio. Entonces, a deuda que deixou esta xente, hai que ir pouquiño a pouco solventándoa, senón había que estar 3 anos sin facer absolutamente nada, e a xente está o vendo. Subirá, bueno, pois claro que subirá e baixará, pero o curioso é que quen rinde cuentas do período medio de pago neste pleno? Quen rinde cuentas? Quen rendiu ao largo da historia? Este goberno.
Antiguamente non se traía aos plenos, non se sabía nunca. Por eso creo que algo avanzamos, polo menos en pedagogía, en explicarlle a xente que é o que se coce no Concello, que é o período medio de pago. Vale? Entón, antes non se rendían contas aquí, Antes o período medio de pago non se traía aquí. Pero bueno. Perfecto. Depois fala dunha sentencia do tribunal, bueno, pois ten razón, teño que darlle, cando a ten, teño que darlle. Depois hubo un momento que dixo con retranca, que sempre digo que se fai moi ben, que non sei que, moito mellor que ustedes, mantereino sempre, moitísimo mellor. Estamos facendo máis do que pensaba cando iba a entrar nos 4 primeiros anos, moitísimo mellor, e está o vendo a xente, notas o respeto da xente, ainda que hai cousas que non se poden facer. Despois, falou de productividades, e mezclouno con horas extras. Despois de estar en política tantos anos, desde o ano 2011, que hasta fui concelleira de Servicios Sociales, Estefanía, e fui concelleira, cobrando, daquela cobraba. Sabes canto cobraba? Cobraba máis que os meus concelleiros. Fai máis de 10 anos, daquela 33 ou 36.000 euros. Pero depois donaba, a saber... Eso é unha mentira, eu nunca cobrei como concelleira, terá cara de decir eso. Bueno. Saque ahora mismo... Ten unha primeira chamada orde. Ten unha primeira chamada orde. Pero usted é mentiroso, ten as narices de decir... Ten unha primeira chamada orde. Me parece moi ben. Porque non lle permito que diga... Ten unha primeira chamada orde. Cando non cobre, diga usted que cobraba. Faltaría máis. Pare, hombre, pero apaga o micro. Apaga o micro, hombre, non pasa nada. Depois vai poder falar, non rogos e preguntas. Apaga o micro, mira, pois quizás, se o dixo con tanta propiedade, quizás me engañe no de cando era de Servicios Sociales, pero cando fui alcaldesa da primeira vez, ben que cobraba, ou nunca cobrou tampouco. Nunca cobrou? Desos 6 meses sí que se cobraron porque era o mismo sueldo. Vale, esos 6 meses sí. Non ten nada que ver. Cobrar cobrou sempre. No, deso nada. Vale, cobrar cobrou sempre, que o sabemos todos. Que cobra usted agora aparte. Non interrumpa, non siga interrompindo. Vale, e apago o micro. Cobrar cobrou sempre. No. Era cobrábase ben, sabémolo todos. Por eso se fan ahora máis cousas antes non. Depois fala dun contrato de comunicación para levar a gestión de redes sociales. Vale? Fala mal deso. Cando sacamos as plazas que estaban preparadas, no ano 2023, había unha plaza para eso. Había unha plaza para eso. Xa tiña persona. Entonces, empezará ou non, porque... non ten por que ser definitiva esta postura, unha empresa, pois na maior brevedade, ou non, o mellor botámonos atrás, non hai problema ningún. Son 13.000 euros o ano, A vaca que pintaron ustedes, está a saber onde está, a saber canto costou, moi artística ela, moi artística, 6.000, mira, como estás aí, vale. Despois falou de traballadores en condicións infrahumanas, eu non sei se dicen eso, a verdad, non creo que utilizar ese calificativo. E despois, como a sempre, falase de que nos plenos se trae o mismo de sempre, incluso se fala das cuadrillas de incendios. Non é como a sempre. Por primeira vez na historia do Concello de Santa Comba, sacamos 3 motobombistas, vale, que habrá que pensalo o día de mañán se sacan ou non. Sacáronse 3 por primeira vez. Fomos dos únicos concellos da revolta que colliu a subvención da Xunta de Galicia, sacou as cuadrillas adiante e dou servicio, incluso indo a incendios, pois que obviamente pois que non pertenecían, sí, quizás ao noso distrito, o distrito quinto, o distrito de Vimianzo, pero non ao Concello de Santa Comba. Entón sacaron 3 cuadrillas. A maior parte dos concellos da revolta non sacaron as cuadrillas a subvención. Porque, entre outras cousas, que mandarei... De feito, mandei un escrito á vicepresidencia fai pouco, vale, porque eu penso que se o Concello de Santa Comba axuda e ten unha motobomba propia, que ten os seus gastos, as cuadrillas de incendio, ao final non che ingresan todo. Pois eu quero un poquinho de cariño da Xunta de Galicia. Quero un pouco de cariño, quero unha motobomba nova, vale, e a ver se me dan ou me dan unha subvención. Eu quero unha motobomba, porque estámola utilizando e para facer servicios fora do noso Concello, vale, pois eu quero unha motobomba, e ojalá me dean. E ao mellor se non me dan, pois non saco os das motobombistas, e se acabou. Xa está. Ningún, con os concellos da revolta moitísimos non nos sacan. Entonces é unha motobomba que ten moitos anos e hai que mirar pois para renovala e pois terán que botarme unha má. Os desiertos que quedaron, os seguros que quedaron desiertos, bueno, pois volverán a sacarse. Volveremos a sacalos, xa non hai problema ningún. Vamos a sacalos, se quedan desiertos, pois sacámolos outra vez. E despois falase dunha cousa importante aquí, das productividades que les daban horas. Non é o mismo productividades que horas extras, non se pagaban horas extras antes.
Hai 6 personas, son 6 ou 7 personas que están recibindo productividades. Hai a traballadores que lle molestan. Tamén, claro, a xente, o sea, tontos non somos. Eu se cobro 2.000, sempre vou querer cobrar un pouco máis. Vale? Pero son 6 personas. Non como antes da campaña, recibían uns cuantos, pero empezaron a protestar 9 meses antes e chegaron a dar productividades, vale, a máis de 40 e pico personas antes da campaña, para que lles votaran. Eso é outra mentira. Bueno, xa estamos. Ten unha segunda chamada ahora, unha seguinte expulso. Comportes, hombre, ou é o que queres, Comportes. Hombre, vou aguantar as mentiras. A ver, comportes, e despois vai poder falar usted. Foron moitas gratificacións, moitísimas. De feito, teño algún compañeiro traballador que foi a protestar, e deronlle. E antes tiña o medo ese, dánselle a X personas, vou por un exemplo, Mónica, a de limpeza, perdona por personalizar, pois é encargada das limpadoras, fixos unha reunión que ten que ser encargada, pois terá que cobrar 200 ou 250 euros máis ao mes, non creo que sea descabellado. E xente que ten un servicio, como tema de fontanería, como tema de electricidade, si de noite quedamos sin luz en Porto Vilar, pois alguén ten que ir. Quero lle dicir unha cousa, normalmente vou e teño unha chave multifunción. Non sei se sabrá vostede o que é un diferencial. Eu vou porque estou hasta as 12 da noite andando por aí. Vale? Pero son cousas moi puntuales. Moi puntuales. E o día de mañán allí que dar outro formalismo. Amplios debates, tuvemos deso. Amplios debates. Pero unha persona que organiza unha área, terá que levar unha gratificación. Estaba mirando un traballador ahora. Bueno, veremos, o día de mañán pode levar a máis xente, pero eu o que aseguro é que dai 6, 7 personas que a levan, antes da campaña electoral, 3 meses antes, podeme vir aquí Pedro Sánchez que non a presionar, senón non che voto, que non lle vou dar a gratificación. Non lle vou a dar, que foi o que pasou antes. Moitísima xente levou gratificación. Xusto antes das eleccións. A diferencia entre horas extras, productividades e gratificacións non a ten vostede clara. É iso que leva anos e anos en política. Vale. Contrato de incendios, sentencia, as obras que fago, bueno, creo que se fai algunha máis agora, pero igual estou un pouco loco, Vale. Vamos pasar entón... Perdón... O último dos puntos, rogos e preguntas. Paso a palabra ao grupo da oposición. Na parte de rogos e preguntas, como vexo que esta vez non se incluíron as facturas no anterior, vou falar ahora das facturas, en donde, en as facturas que se traen en este pleno, as correspondientes, como sempre, pois vemos que ahora mismo o señor Romar criticaba porque se compraba sempre produtos que se podían comprar en Santa Comba a empresas de fora. Pois ahora mesmo temos aquí dos distribuidores que é Norfer Galicia e Proder, que son empresas da Coruña e outra tamén de Ameso desa zona, onde se lle compra o papel higiénico, os gel de manos. Entonces, se ele o compra está ben feito, se comprábamos outros era unha aberración. Non sei que pasa, porque ou é que non lle venden, ou é que realmente había outros precios máis económicos, pero non. Os outros facíamolo mal. Ele ora faino ben, igual que as productividades. As outras facíamolos mal, este faino ben. Vale, xa sabemos, xa o conocemos, non vai engañar a nadie, inda que xa sabemos que lle encanta presumir. Esa era unha das principales cuestións que quería facer respecto ás facturas. Fíxome gracia porque fala que na súa empresa, parece ser que alguén da súa empresa que se lle ofreceron a plaza destas de educadoras. Mentira, porque esas plazas de educadoras iban a salir, por supuesto, en un momento que foran, habría que facer un concurso, pero estaban programados para esa xente que xa estaba dentro, porque pouco importa ter auxiliares, se non fai falta de auxiliares, esas mismas se poden transformar en educadoras, pero non, deben el, os outros non. Parece ser que a xente, usted quere que se crean todo, pero gracias a Dios a xente hoxe non se engaña. E mire por donde, que precisamente, xa que fala da súa empresa, temos precisamente nestas facturas que a súa empresa, que sabemos que está a nombre de outra persona, pero se lle pagou, como foi a única que se presentou o contrato, que se presentou precisamente no perfil do contratante para que non se enteraran entre empresas, pagáronse 33.000 euros a esa empresa precisamente polo verán lúdico e polos campamentos rurales. Non me mira así porque está aí os decretos esa empresa que se fai os campamentos que se pagaron os 33.000 euros. Eso respecto ás facturas.
Entonces, vou a aproveitar un pouquiño en donde decía que eu non podía falar do tema de que realmente, sí, usted mismo dixo, hombre, hai 83 concellos intervidos, pois estará orgulloso de ser usted un, porque na historia de Santa Comba nunca se fixo. Usted ora intenta botarlle a culpa aos outros, o sabemos. Pero mire por onde que sé, a intervención foi en outubro, cando ustedes casi levaban ano e medio. Intenta excusarse como sea. Sí, había un millón de euros do que sería o IDAE, pero eso xa se recuperou, que eso sí que incrementaba a deuda pendiente, pero cando eu marchara xa se habían pagado unhas facturas. Xa sabemos que lle encanta, gústalle, pode deixar mal aos outros. Usted non é o único que está facendo aquí. Habrá cousas que fai ben, como todo mundo, hai cousas que non está facendo ben, que usted ben o sabe, pero que non lle gusta manifestalo, e faltaría mesmo ora que o reconoce. E o que sí, que non lle permito que diga mentiras como de que eu cobraba por conselleiras, cando marchou o señor alcalde Landeira, cando tuve que substituir 6 meses, aí sí que seguín cobrando ese sueldo e a mitad iba para asuntos sociales. Na próxima legislatura foi cando xa non decidín non cobrar, e por supuesto que mentras que eu estuve, hubo un único ano en donde se entregou con presupuestos prorrogados porque habíamos entrado, pero fixemos todos os anos, ano a ano, presupuesto. Mire estes últimos 2 anos, se non se fixeron os presupuestos do 21, 22 e 23, que se deixaron feitos esos 3 presupuestos. Ora que claro, non, el non se fai nada, só fai el. Mentiras. Pero, gracias a Dios, hai documentación para poder comprobar como se facían os presupuestos, porque é a base para que realmente un concello se recupere da situación onde estaba, porque eu, cando chegáramos no ano 16, tiñamos unha deuda, un remanente negativo de 2 millóns de euros que conseguir en 4 anos transformalo en 600.000 euros positivos. Realmente non é que seamos os máis listos nin nada, pero aquí non vimos a falar de quen o fai mellor nin o fai peor. Aquí vimos a traballar polo pueblo de Santa Comba intentando dar o servicio. Sempre se fixeron obras, non se venden como se vendían agora, nin tamén se lle botan por diante da cara a xente, porque parecemos o cacique que lle facemos obra e ao mesmo tempo lle rebotamos por diante da cara a xente. Non, as obras hai que facelas porque fan falta, pero non fai falta que se lle recorde todos os días a xente desas obras que lle fixemos. O contrato que fala ahora mismo que está usted da basura que teñen que renovar non era un contrato ilegal. Non sei por que se jarta de dicir que é un contrato ilegal o que usted vai facendo ben. É un contrato que se había feito a 16 anos máis 9, ao final só se prorrogaron en vez de 9,2, caducou e ora hai que facelo, pero non ten nada de que ese realmente isto fora ilegal, porque parece que agora só se van a facer iso. O que sí que lle quero, e espero que para o próximo pleno, xa que usted non se preocupa, pon a traballar os seus concelleiros, dirá, para iso lle pago. Pois, bueno, xa que lle paga, gustaríame que o primeiro punto deste, bueno, o primeiro non, realmente creo que o terceiro punto, en donde non se sabía a que se correspondían eses intereses, espero que no próximo pleno se preocupen de decirnos esos 24.000 euros de intereses realmente ao que se corresponden, porque o que está claro que non é da amortización correspondiente do tema da Hacienda, porque é unha barbaridade. O que pasa que, claro, non, nosotros, incluso ten que dicir como nosotros, se nos dedicamos tempo tal, preocúpese da súa propia vida, que nosotros nos organizamos de reunirnos cando teníamos que organizar, e non fai falta que nos ande espiando, como na campaña andaba atrás dos outros, mirando o que se facía ou o que non se facía, obsesionado totalmente. Eso xa lle digo, queda pregunta encima da mesa que xa sei que ahora non me vai contestar, porque se non soubo contestar no punto correspondiente, pero espere que me conteste posteriormente para o próximo pleno. Por supuesto, para iso estamos. Entonces, volvo a decir o tema da deuda, que estaba aí, e por supuesto que tamén, perdón, estaba aí unha deuda que deixei de por pagar 400.000 euros en factura, 400.000 euros que quedaron reconocidos cando eu marchei, e que chegamos a unha deuda de 2 millóns e pico. Usted sabrá que na fixo un ano e medio, pero non o anterior goberno. Xa sabemos, encántalle. Usted mesmo se ve reflejado nas súas palabras. É que é o problema que ten. Todos os defectos que lle remarca aos outros é porque se ve este mesmo reflejado. E, bueno, tamén lle quero dicir que o distrito de Vimianzo non é o 15, xa que usted é moi... Non, dixo o 15. Non, dixo o 15. Vale, moi ben. Precisamente. Das productividades, que parece ser que a encargada de limpieza, que sabía precisamente ela mesmo ofrecido nunha reunión que habíamos feito nós,
porque necesitábamos alguén que realmente coordinara, pois sigue hoxe en día facendo un papel perfecto do seu traballo, igual que os fontaneros electricistas toda a vida traballaron fora das súas horas, por eso se lle pagaban esas cantidades aparte. Nunca existiron 40 pagos, nin 30, pero bueno, como o señor alcalde xa sabemos que lle encanta exagerar para desprestigiar os outros, pois mire, realmente será que habrá que facerlle de alguna forma, se usted así queda contento, mire, sabemos que vai ter a última palabra, vai intentar desprestigiarme a min, e a verdad que ahora mismo tamén outra das preguntas que lle quería decir, que já fixemos no último pleno, pero parece ser que tampouco non a contestaron, ese proxecto de centro de día, o día que sea unha realidade, a xestión queríamos saber se realmente teñen xa previsto se vai a ser directa ou non. E o último comentario que vou facer respecto ao estudio do tema das basura, que eu sepa, aí non había ninguna cuantía de valor para que usted dixera, tiñan tanto como preguntar o coste do importe da recollida de basuras para que nós traballásemos algo. Non, aquí non se fala de importes, aquí falase dunha distribución de gastos e porcentajes e fórmulas a aplicar o día que se desarrollan os plegos do contrato, que isto ahora mismo era un estudio preliminar. Vale, vai a facer un rogo a concelleira Patricia Val, non sei se mo vas facer a min ou a ela. Bueno, a ver, é algo para todo o mundo. Vou facer un rogo, se me permitides, é unha aclaración. O rogo é que eu estou de acordo que a linguaxe administrativa a veces é complicada, non todos os que estamos aquí, ou a menor parte, polo menos non estamos formados en temas administrativos, e a veces sí que utilizamos termos que igual non corresponden. Eu a primeira. Pero o que quero rogarlle a todo o mundo que non se faga de forma malintencionada. E aquí lévase moitos plenos, e hoxe xa en dúas ocasións distintas, utilizando de forma, creo eu que moi incorrecta, o termo de intervención. Nós non somos un concello intervido. Estamos nun plan de axuste? Sí. Estamos intervidos? Non. Se vostedes me fan ver un documento, calquer cousa no que diga que o noso concello a día de hoxe está intervido, eu serei a primeira que aquí rectifica e pida perdón. Hasta donde nós sabemos, nós estamos nun plan de axuste o que nos temos que ceñir e cumplir varios requisitos dese plan de axuste. Igual que un tercio de concellos, perdón. Igual que, como decía Alberto, máis de 80 concellos de Galicia. Ahora ben, que significa estar nun plan de axuste ou ser un concello intervido? Eu non son quen aquí para poder decirvos estas cousas. Hai algo moi fácil que podemos facer todos a día de hoxe. Preguntarlle a ChatGPT. Pero, se queredes, é o máis sinxelo para saber as diferencias, porque son moitas. Pero hai unha clarísima que se pode ver aquí. Se nós fóramos un concello intervido, nós aquí non estaríamos traendo ningunha proposta, porque as propostas farías ao Ministerio. A nosa marxen de maniobra, de forma administrativa, de forma orzamentaria, sería mínimo, porque nos dirían, señores e señoras, aquí somos nós os que vamos tomar as riendas do Concello durante unha tempada. Non é así. Certo é que estamos nun plan de axuste, é verdad, non o negamos. Por eso, igual os veciños e a veciñanza tampouco saben distinguir que significa unha cousa ou outra, pero o agravante de estar intervidos non creo que haxa que utilizalo de forma baladí cando non é certo. E digo eu, se estivéramos intervidos, son eu a primeira que se retrata e pida perdón. Pero creo que ningún de nós neste momento ten noticias de que estemos intervidos. Por eso, por favor, neso sexamos tamén un pouquiño serios, porque tamén estamos metendo fango no nombre do noso concello, que de momento non é así. Así que, simplemente, eso por un lado. Despois, unha puntualización, porque creo que vostede tamén comentou o tema da multa que chegou por non ter o plan de igualdade. Certo? É verdade? É algo que temos que mellorar e no que estamos traballando, porque creo que a voluntad deste equipo de goberno, e permítome tamén de extrapolala á oposición, a todos os que estamos aquí, é de ter un plan de igualdade en vigor e que sea algo máis que papel mollado. Somos maioría de mulleres aquí. Algúnas somos feministas, outras definiránse de outra maneira, ou non o sei. Pero é de xustiza ter un plan de igualdade. Agora ben, a obrigatoriedade de ter un plan de igualdade nas administraciones públicas está en vigor desde 2007. 2007. Fai máis de 15 anos, con outros gobernos, que se está incumplindo. O noso goberno tamén incumpliu e agora tuvo que pagar a patata quente. Certo é. Agora tamén é verdad. En 2 anos non demos feito, pero esperemos que como moi tardar, porque
desde que se pon en marcha na mesa de negociación sindical e se abre a mesa pertinente, a mesa do plan de igualdade, pois se non me equivoco, durante 6 meses é o tempo que temos para poder facelo, ca axuda de sindicatos, que tamén agradezo porque sei que os traballadores porque están moi receptivos, e tratar de facelo dun xeito que sea útil para Santa Comba. Más que nada porque, repito, a obligatoriedade é de 2007 e tamén está recollida na disposición adicional séptima do Estatuto Básico do empregado público. O sea que chegamos tarde 20 anos. Nós teremos que parte de culpa? A de non conseguir facelo nos últimos 2 anos desde que entramos? Por eso, o que si hai en vigor no noso Concello, é certo, é un plan estratégico de igualdade do Concello. Son dúas cousas distintas. Un ten que ver co personal, cas persoas que traballan no Concello, e outro é un plan de medidas para intentar de implementar a igualdade en todas as facetas do Concello. E aí tamén digo, eu ese plan, cando leín, doi a alma. Doi a alma e entendo que cando se encargan planes a empresas todos temos a esperanza de que o fagan ben. Nese caso non. É simplemente por unha cousa que tamén digo. Quen son os responsables dos traballadores municipales? Porque os políticos hoxe estamos aquí e mañá non. Quen son os responsables municipais de vigilar ese plan, de implementar as medidas? Porque nós, creo que a día de hoxe, ningún dos empregados que está aquí sabía nada dese plan, nin se está facendo absolutamente nada. Nin as comisiones de seguimento que ten que haber, que descoñezo os membros tamén, nese caso, pois, se están levando a cabo. Esa é a responsabilidade, creo que de todas nós. Non é que eu quera ahora decir a culpa nosa e a culpa vosa. Se o queremos facer, fagámolo ben. Digo só eso, que é o fundamental a estas alturas. Creo que con isto xa está. Vale, Estefanía, outra aclaración. Bueno, solo quería aclarar 3 puntos. O primeiro, 4, perdón. Fala de que estamos nun plan de axuste, tamén estiveron vostedes na época da Landeira e non por eso creo que estuveran intervidos, creo. Sí. Respecto do verán lúdico, a persoa que se presentou foi Paula Capelo Souto, creo que non foi Alberto Romar, creo recordar, está tamén nos decretos. Respecto das productividades, aclarar que non se traen estas productividades sin levar antes un regulamento de productividades a mesa sindical, tamén proposto polo seu día por Javier Ulloa, o mismo que firmou o Plan Estratégico de Subvencións no que figura nos antecedentes legais, perdón, pois quitei, tes abondo que comentar. O Concello de Santa Comba, en antecedentes legais, figura en 2019 elaborou o seu primeiro Plan Estratégico de Subvencións cun horizonte de vixencia hasta 2023 que foi rechazado polo Pleno en 2020. Pese ao tempo transcorrido, o Concello de Santa Comba nunca tratou de aprobar definitivamente un PES, nin utilizou os mecanismos análogos outorgando subvencións que non se incardinaban dentro de ningunha liña estratégica o que viciaba a nulidade das mesmas. Eso está na documentación que se lle foi entregada. Entón, bueno, quería aclarar eso. Respecto da xestión do centro de día, eu creo que despois o aclarou o alcalde máis tarde, cando eu rematei o meu turno de intervención. Eu creo que somos conscientes de que o Concello de Santa Comba non pode asumir unha xestión municipal dun centro de día. Hasta aí, eu creo que somos conscientes e o temos falado e o temos máis que comentado con empresas do sector. Hai que estudiar a posibilidade, as distintas posibilidades que hai e a máis rentable e a mellor para os nosos veciños e veciñas. Nada máis. Vale, non me deixaches casi nada. Vale, o plan de igualdade había que facelo fai no ano 2007, pero culpa era nosa. Había que facelo no ano 2007. Empezou dicindo que nós falábamos mal de que se compraban empresas de fora e que nós estamos facendo. Mandou unha lista tan grande que estou pensando en dimitir. Dixo unha, que comprábamos o papel de váter ou de mans fora. Pois ao mellor Lorenzo ese día o que tiña rascaba moito. Porque dixo un produto, cando eles compraban absolutamente todo fora. E non vou a falar dos vínculos que tiña eso. Plan de igualdade 2007. Despois vamos a ver o do, creo que falou, como sempre, genial a nosa concelleira Patricia Val, falando das diferencias, pero non o van a querer entender, Patricia, non o van a querer entender. O PP e Independientes por Santa Comba aproban un plan de axuste económico. É un plan de axuste.
Noticia do 4 de xullo do ano 2013. O Concello de Santa Comba aprobou nun pleno extraordinario un plan de axuste económico impulsado polo Partido Popular que contou co apoio de Independentes por Santa Comba e o rexeitamento de PSOE e Tega. Non quero dicir, o alcalde naquel momento explicou que a medida ten como objetivo asustar un desfase orzamentario de 452.000 euros que se constatou na liquidación feita e, cito palabras textuales, nos obriga a este plan de axuste para poder cumplir coa lei de estabilidade orzamentaria. O plan de acción dos populares baseábase nos incrementos da taxa do liso. Vale, daquela non pasaba como o Sogama, que hai concellos que subiron o 100%. Daquela non había por que subir, pero subiron. Vale, que subiron máis dun 20 ou un 30%. No rural, bueno, tamén no servicio da piscina coberta. Pero, bueno, a explicación foi creativa, canto menos. Non subimos impostos, senón que correximos o desfase que hai. Para iso que utilicen regularización, eu suelo utilizala moito. Revisión do IBI. Bueno, e despois justifican que aínda así son os precios máis. Bueno, despois falan outros concelleiros, etc. Neste momento, aquí, a señora Pose era a teniente alcalde, o sea, era a segunda do Partido Popular daquela. Vale? Daquela era a segunda. Despois, bueno, creo que aclarou claramente, cando entregamos o plan de subvencións, díxose que eles aprobaran un. Díxose. Entregaras un borrador, non se chegou a nada, e no mismo informe que lle presentamos, e dixo que prepararon, non leiu cando o interventor, vale, no apartado, vou vos dicir en que apartado era, por se alguén quere solicitar por registro a documentación, en que apartado era? Era antecedentes e análise. Nos antecedentes legais aparece reflejado e di textualmente, léchelo ti antes, vou non volver a ler, porque eu leo de outra maneira, peor, pero leo. O Concello de Santa Comba en 2019 elaborou o seu primeiro PES con un horizonte de vixencia data o 2023 que foi rechazado polo Pleno en 2024, cando se levou 2020, perdón. Vale? Isto é o que di o interventor e firma o interventor actual, vale? E pon, pese ao tempo transcorrido, pese a todo o tempo que transcorriu, que estuveron 3 anos máis, vale? O Concello de Santa Comba nunca tratou de aprobar, nunca quixeron aprobar, igual co convenio dos traballadores, definitivamente un PES, nin utilizou os mecanismos análogos, outorgando subvencións que non se incardinaban, tamén o Ulloa, vai a terminología utiliza, dentro dunha línea estratégica o que viciaba de nulidade as mesmas. Entón, non o estou dicindo, estaba dicindo outra persona, pero asegurouse co aprobar, asegurouse aquí, bueno, asegurouse, e algún colalle, depois metemos un taxi para ir votar, e a votar, venga. Ai, Dios mío. Cobraba como concello obsesionado. Sí, aí teño que dicilo, sempre en casi todo o que fixen, menos cando estaba estudiando na universidade, non me obsesionei moito cos estudios, estuve obsesionado con cada paso que din, con cada paso. Depois pasa a ilusión, esperemos que me dure uns cuantos anos, vale? Teño aquí un amigo aí atrás, Dalón, que está fruncindo o ceño, porque me conoce desde pequeno de todo. Vale? Entón, sempre fui un super obsesionado nas cousas que fago. Bueno, pois xa está. Non ando vigilando, pero de vez en cando gusta mirar a competencia, se están na sede, se non, se están estudiando. Vale, como alcaldesa nunca existiran 30... Bueno, volvío a decir que non dou 30 pico gratificacións, ou 40 pico, bueno, moi ben, fantástico. Se non as dou, non as dou. Plan de asuste, bueno, temos o plan de asuste aí, non sabía. Vale, o da pregunta que fixera, o interés é dun 2,73%. Entón, se eles non leen a documentación, mal vamos, non lle dou tempo. Javier Ulloa, antecedentes e análise, dictamen debido. Vale, levantamos a sesión. Moitísimas gracias.